Bueno, continuamos con Francisco Jorquera, que denunciaba ahí unos minutos ese pacto eh, de facto que se eh, de algún sitio suscribieron o Partido Popular o Partido Socialista aquí en Galicia. ¿En qué consiste ese pacto? Para que la gente no Bueno, nos creo comprenda. Que a primera concreción, las medidas de impulso democrático que anunció. Fijo. Fijo, si me permite. A ironía. Pois eh, na práctica o que consiste en utilizar o grupo mixto como pretexto para recortar o cupo de iniciativas que poden ser debatidas e votadas en pleno a iniciativa do grupo parlamentar do BNG e do grupo parlamentar de AGE. En primeiro lugar, manifestando un total desprecio polas formas. Cando as formas eu creo que acostuman a ser sempre definitorias do fondo. Non? Eh, os cupos que se estableceron eh, para o debate de iniciativas en pleno nesta legislatura o comezo da legislatura foron froito dun proceso de diálogo entre todos os grupos No que todos tivemos que facer concesións ou acordos que non nos gustaron pero que asumimos agora é a mesa un órgano que nada máis que están representados o grupo popular e o grupo socialista que unilateralmente co pretexto de que agora é un grupo máis as dúas deputadas do grupo misto procede un novo reparto donde, donde nada máis que se nos recorta eh, o Venega e oh. Ague para darlle máis cupo o grupo mixto. apelase un argumento de proporcionalidade, eu quero lembrar que o BNG ten o mismo número de diputados no Parlamento Galego que tiña eh, a comezo de legislatura. E incluso se chegan a vulnerar normas establecidas pola Cámara. Por exemplo, que todos os grupos parlamentares que reúnen o mínimo de cinco diputados necesarios para eh, conformar grupo, teñen a posibilidade en toda a sesión plenaria de formular unha pregunta ao presidente. Agora, ao longo deste período de sesión, saberá unha sesión plenaria onde a non poderá formular pregunta ao presidente e outra sesión plenaria onde non poderá eh, formular pregunta ao BNG. Bueno, eu creo que nun contexto no que precisamente o bipartidismo está máis en crise, está máis cuestionado, hai un pacto eh, para intentar establecer un bipartidismo de, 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 facto. de facto na Cámara recortando dereitos aos outros grupos parlamentarios. Decía antes que, que había unha especie de acordo tácito que viña incluso da época de Fraga, que, o ni Fraga se atreveu a tanto. E que ese acordo eh, fraguouse na época de Fraga, e desde aquela respetouse escrupulosamente. Uh -huh. Sempre todos os plenos, o, todos os grupos parlamentares teñen dereito a formular unha pregunta. pregunta ao presidente. E víase pois cando gobernaba o Partido Popular, no. o Grupo Popular por entender que o, lógico, é que o exercicio da función de control, control recaía eh na oposición. Agora isto eh se vulnera, pero ademais eh aplicando na práctica dúas interpretacións do regulamento distintas, unha para o Grupo Popular e o Grupo Socialista, outra para o resto dos grupos. Por que? Eh se me permite sí, un poquinho poñiño sí. ampliación. Eh porque, de feito, no Parlamento Galego non existe un cupo de iniciativas proporcional ao tamaño de cada grupo parlamentar. O que hai é unha equidade. Unha equidade, todos os grupos parlamentares teñen o dereito a presentar o mesmo número de iniciativas onde se establece a proporcionalidade como evidente a hora de votar, que máis ten, máis, máis votos ten. E, en cambio, agora, se aparta o Grupo Popular, o Grupo Socialista, non se toca o seu cupo de iniciativas e se establece unha proporcionalidade correcto partindo da base dos daza deputados que sumaban A e BNG no momento de constitución do Parlamento metendo agora en danza o, o grupo, grupo mixto, mixto. Que bueno, como na sabemos... práctica isto significa dúas interpretacións claro. distintas, unha para o grupo popular outro para o grupo socialista eh, por unha banda e outra, outra para, para o resto dos grupos eh, creemos que eh, se pretende amordazar o grupo no, mixto non? que efectivamente está conformado nestes momentos por eh, dúas diputadas que proceden as dúas eh, do grupo de alternativa galega de esquerdas. Oxe, sea, houve xunta de portavoces, lóxicamente este foi un dos asuntos estrela, escoi oitamos a todos os voceiros que dixeron cousas como estas. O problema é que o que nos dan o grupo mixto eh, e o quitan a AGUE e o BNG. Con lo cual, nos consideramos que é totalmente injusto que outros grupos parlamentares e moito máis o BNG que non ten nada, eh, ninguna relación con o nacimento do grupo mixto se miren afectados negativamente nos seus dereitos Sabemos en que consiste o impulso democrático seguir pretendendo poñer unha mordaza a esta Cámara e os grupos que xercen unha oposición real e estamos ante a escenificación tamén o no Parlamento Galego destes tempos que se veciñan de grande pacto de Estado entre PP e PSOE. Eh, un pacto bipartidista rampante por parte do Partido Popular e do Partido Socialista contra os grupos minoritarios da Cámara. Non? Seguramente tamén as sesións de control nas que se nos prive um, da interlocución ao Bloque Nacionalista Galego e Alternativa Galega de Esquerda van a ser moi entretidas. Supoño que entre os voceiros do Partido Popular e do Partido Partido Socialista daránse pois, pues, cariñitos. Que non estou disposto é a recibir as críticas que son froito da unubilación ou da vontade de mezclar churras e merinas. Eu respeto o dereito de cada grupo a decir o que pensa, pero tamén reclamo o respeto que se está dicindo. Cando aquí se ten falado, hai uns momentos de bicos entre grupos, teríamos que decir clara e detalladamente que é o que está a facer cada un. Mais que acordo, eh, o Partido Socialista está de acordo co, coa proposta da presidenta eh, do Parlamento. Non é un acordo entre o Partido Socialista e o Partido Popular. <laughs> Están nubilados en no bloque nacionalista galego, segundo sostén o, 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 o vocero do Partido Socialista? Creo que estamos eh, poñendo sobre a mesa feitos objetivos, e son críticas razonadas, argumentadas e fundamentadas, porque ademais isto tiña moi doada solución. Se si agora hai un grupo máis na Cámara, froito eh, do abandono de dúas deputadas inicialmente de AGUE que pasaron a conformar o grupo mixto, O cupo de iniciativas que se asine o grupo misto, en vez de traelas o resto dos grupos Que se sumen Non hai quen di que no Parlamento se traballa pouco Que problema hai en que eh, Os plenos en vez de ser Sesións de martes e mércores Incluan tamén por poñer un exemplo Os xoves pola maña Hai problema en que se debatan máis iniciativas Que se voten no. máis iniciativas Creemos, polo tanto, de que se houvese realmente Vontade política de respetar O pluralismo E de que o Parlamento cumpla o papel que ten que cumplir en toda a sociedade democrática. En vez de pretender cada vez eh, poñerlle unha mordaza, pois pues isto tiña fácil solución. Vaticina un pacto de Estado prácticamente entre o Partido Popular e o Partido Socialista, tendo en conta o revolto que está o panorama político nestes momentos? Eu non me atrevo a facer de, de pitonixo. Eh, creo que o Partido Socialista ten moi en conta que un posible pacto de Estado que o Partido Popular lle pode traer importantes costes electorais pero por outra banda creo que hai moitos movimentos que apuntan claramente nesa dirección mm. Posimos repasar algún deses movimentos porque efectivamente hoxe houve síntomas por doquier de que ese pacto eh, pode estarse cociñando en algún sitio ou polo menos informacións eh, que hai que escoitar Empezamos casi por unha anécdota eh, que parte dun medio de comunicación dun periódico dun xornal de Madrid en concreto El Mundo chamou a atención esta posta en página A fotografía corresponde ao acto que tiña lugar onte en Madrid, esa esa firma eh, de pacto de estado contra o terrorismo yihadista, eh, foto de eh, Rajoy e eh, de Sánchez con ese titular somos unha sola fuerza. Supoño que en xornalismo non hai casualidades e eh, queríamos eh, deixar constancia eh, desta eh, posta en páxina. Mais cousas, oxe, Hernando O portavoz do Partido Socialista, con complicacións evidentes para tratar de defender ese pacto de estado que entre outras cousas levou o Partido Socialista a eh, aprobar a dar o visto bo a esa cadena perpetua que na práctica é eh, o que é a prisión permanente revisable que aparece nese pacto contra o terrorismo yihadista. Escoitamos a Hernando. El pacto ni supera ni soslaya ni aparca la gran diferencia que tenemos con el Partido Popular. respecto a la prisión permanente revisable, incluye esa gran diferencia. No hemos querido superarla ni aparcarla, la hemos querido incluir en el pacto y asumir tanto el Partido Popular como nosotros que cuando nosotros cambiemos esa prisión permanente revisable, el pacto seguirá vigente. Este es un elemento fundamental de este pacto. El pacto ni supera, ni soslaya, ni aparca la gran diferencia que tenemos con el Partido Popular respecto a la prisión permanente revisable. Incluye esa gran diferencia. No hemos querido superarla ni aparcarla. La hemos querido incluir en el pacto y asumir tanto el Partido Popular como nosotros que cuando nosotros cambiemos esa prisión permanente revisable, el pacto seguirá vigente. Este es un elemento fundamental de este pacto. Bueno, Antonio Hernando, con dificultades para dejar claro qué es exactamente lo que cree lo que el Partido Socialista en relación con este asunto, pero es que tienen problemas eh, para dejar claro cuál va a ser la relación que van a sostener a partir de ahora con el Partido Popular. Van a escuchar otra vez a Rafael Hernando y a continuación a Pedro Sánchez. Las diferencias ideológicas, políticas y programáticas del Partido Socialista con el Partido Popular son abismales, son absolutas. El Partido Popular y el Partido Socialista son antagónicos, ideológica y políticamente. Y ahora que se está hablando mucho del acuerdo que, que ayer alcanzamos el Partido Popular y el Partido Socialista en relación con la lucha eh, antiterrorista eh, a, contra el yihadismo, sí que les quiero decir que me gustaría que hubiese más acuerdos en algunos elementos de fondo que necesitamos precisamente para responder al futuro. ¿no? no solo esto, sino que Pedro Sánchez eh, felicitó la política económica de alguna manera al reconocer que la recuperación económica de España está en marcha. Y voy a empezar por reconocer algo que a lo mejor es impropio de un líder de la oposición. Y es que voy a reconocer que la economía española se está recuperando y que incluso creo y deseo que los pronósticos de crecimiento que ha marcado tanto el Fondo Monetario Internacional como el propio gobierno de España se van a cumplir a final de este año. Pero reconocer esto no significa ni mucho menos compartir o justificar la euforia y la autocomplacencia del Gobierno de Rajoy respecto a la situación macroeconómica de nuestro país. Bueno, y tal vez para pescar en Río Revuelto, hemos escuchado también al candidato del Partido Popular a la presidencia de la Junta de Andalucía diciéndole al Partido Socialista que, ojo, que no pacten con Podemos, que ya están ellos dispuestos a pactar con el PSOE. Yo estoy dispuesto a poner los intereses de Andalucía por encima de los intereses del Partido Popular. Si la señora Díaz eh, estaría, estuviera dispuesta a pactar con Podemos, yo antes le ofrecería un acuerdo de gobernabilidad para que evitara esa posibilidad con Podemos y tuviéramos un gobierno estable desde el punto de vista institucional, desde el punto de vista político, desde el punto de vista social, porque es lo que necesita ahora mismo Andalucía. Andalucía no está para más aventuras ni para más riesgos. Bueno, señor Juega, ¿a qué le suena todo esto? Bueno, con Antonio Hernando tengo que reconocer que me perdí. Eh, creo que a Sociedad de demanda... clareza a hora de expoñer as posicións de cada forza política e con todos os respetos Antonio Hernando que o coñecía cando era deputado no Congreso e creo que tiña unha boa relación con el creo que o que dixo é todo menos claro no? e pretender eh, decir unha cousa e exactamente a contraria porque se no pacto está a cadea perpetua revisable, non falemos sin eufemismos, eh? o establecemento da cadea perpetua, algo que desde o punto de vista, entre outras cousas, é eh, anticonstitucional, eh, pois pues está, está, eh, por tanto, sinceramente, perdínme, que a explicación que intentou dar, e cando hai que buscar tantas circunvolacións para explicar unha cousa, de que posiblemente non este moi claro o que, o, o que se quere decir, e nin o que se quere explicar. Decía bueno, Hernando eh, creo tamén que son, que evidente, que son antagónicos, e despois Pedro Sánchez non decía eso, pero cree que son antagónicos dentro do punto de vista ideolóxico e de acción política o Partido Popular o Partido Socialista? Eu, un, go, gosto de non ser simplista, non creo que se sean iguais, pero creo que en moitos aspectos coinciden nun modelo de Estado coinciden nos aspectos esenciais das políticas económicas, ainda que o Partido Popular fose moito máis agresivo na aplicación das chamadas políticas de austeridade. Quen iniciou esas políticas foi un goberno do Partido Socialista e incluso ese xero hacia políticas mal chamadas de austeridade provocaron nunha Constitución que se nos presentaba como intocable eh, unha reforma express da Constitución pactada entre os dous, eh, pouco menos que con noturnidade e alevosía. Por lo tanto, creo que en moitos aspectos as súas políticas son coincidentes, ainda que non pensan igual en todo. A mí non me gusta caer no reduccionismo e no simplismo eh, na política. E logo, eu son moi modesto, eh, non son quen para darlle consellos ao PSOE, o Partido Socialista é un partido que ten máis de 100 anos, pero que teña máis de 100 anos, creo que algunhas fai cousas eh, que fan razonable facerlle a pregunta de que quere facer de maior, pese que teña máis de 100 anos. Porque creo que é evidente que o Partido Popular está xogando a darlle o abrazo do oso ao Partido, Popu ao Partido Socialista pensando nas eleccións xerais. Eh, creo que parto... o Partido Socialista está deixándose dar ese abrazo do oso eh, Para que, que na práctica vai fortalecer pero, a oposición do Partido Popular Falamos dese de pacto que se está cuestionando entre o Partido Popular e o Partido Socialista Pero aquí, en eh, non son país en Galicia, hai un tempo non moi lonxano eh, No que os pactos naturais que a xente que consideraba que eran naturais Era entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego eh, Mesmo na xunta de Galiza eh, foi ese o pacto que funcionou Aquel Partido Socialista eh, co que pactaba o Bloque é diferente, era diferente o a este pacto Partido Socialista? O Venega ten perfectamente claro que non vai a chegar a ningún acordo nin nas eleccións municipais hora de conformar gobernos municipais nin cando haxan Galiza eleccións autonómicas eh, se o Partido Popular... Nunca máis vai o partido... pactar co Partido no, no, Socialista. No, non, non estou dicendo eso. Se o Partido Popular perde a maioría absoluta non vai a chegar a ningún acordo que non este baseado nun programa moi claro e que poida coñecer e testar a sociedade eh, galega. E, por suposto, temos predisposición a chegar a acordos con todas aquelas forzas que permitan un cambio profundo na orientación das políticas públicas e vamos cara a un mapa político máis plural, non, esas forzas non son única e exclusivamente o Partido Socialista. E vamos a combinar esa posición tamén con ter unha posición que non lle permita ao Partido Popular Manter e fortalecer o poder que se ten en Galiza, que vai camiño de ser unido, ónimo dos si non o corresimos. Por tanto, hai moitas fórmulas, non só conformar gobernos de coalición, tamén chegar a acordos eh, puntuais con forzas que se proclamen progresistas, sempre cun programa por diante, pero benega, o que ten perfectamente claro é que non vai chegar a pactos de goberno oh. mecanicistas eh, E, e trasladables a todos os concellos uh -huh. do país eh, Decía antes, de se preguntaba que quere ser o maior o Partido Socialista sí, sí. Eu pregunto, que quere ser o bloque de maior? Pois pues, o bloque nacionalista galego quere ser a forza política Que asegure que nun contexto Donde desde o meu punto de vista está en crise O modelo eh, de Estado Nacido da transición E donde se aveciña no Estado español Unha segunda trans transición quere ser a forza política que asegure que a Galiza non lle pase o mesmo que lle pasou na primeira transición e que lle pasou noutros períodos históricos. Que perdimos ese tren por non ter capacidade de influir, de incidir nun contexto de cambio para que os intereses da sociedade galega, para que os intereses do povo galego estén presentes nese contexto e se xan atendidos. Ese é o papel que quere xogar o bloque nacionalista de galego no contexto que se é o que quere xogar o pa... partido ou o bloque. E cree que os galegos eh, é o papel que queren que xogue o bloque? Bueno, eh, nos vamos a establecer un diálogo con a sociedade, vamos a intentar explicar a sociedade galega por que consideramos que é tan importante que nese contexto Galicia se exprese con voz propia a través das súas propias ferramentas, mm. a través de forzas políticas propias, e sempre vamos a ser receptivos a opinión da, da sociedade, pero o bloque nacionalista galego eh, aspira a que esa posición se xa compartida e recabe o apoio do máximo número de galegos e galegas. Creen nas enquisas? Como unha referencia. Unha referencia porque ademais creo que vivimos momentos políticos de áreas tan movedices, sí. tan volubles, tan cambiantes, sí. que hai que ter en conta que os estados de opinión non son sí. estáticos, ou evolúen, eh, modifícanse, e en contextos sí. das características que acabo de definir, dunha maneira ainda moito máis impredecible, sí. e moito máis acelerada. Pero diga a verdade, están preocupados no bloque? Porque eh, as enquisas, con todos os matices que queiramos poñer as enquisas, mesmo os últimos resultados electorais, bueno, pues indican que o bloque ten algún problema de conexión nestes momentos momentos eh, cos galegos. Están preocupados polo futuro do bloque? A mí, sobre todo, o que me preocupa é o futuro de Galiza. Pero isto non é unha contestación retórica pero, pero para... supoño que vos, vostedes consideran non que é... o futuro de Galiza depende do que se saca de facer o bloque. Non é unha contestación bloque. retórica para eludir a pregunta fundamental que vostedes me, me está formulando, que, por suposto, que, que vou contestar. Eu estou en política eh, porque creo non os ideais, creo non obxectivos objetivos e, e quero ser útil participando no. nun proxecto colectivo ao meu país. E o que me preocupa é que vexo que Galicia está sufrindo un proceso de descomposición acelerada da súa base económica, que está eh, tendo un auténtico devalo poblacional, eh, que está eh, quedándose un aparello productivo propio, e creo que un país desas características corre o risco de ser un país inviable, e polo tanto que o povo Deixen de ter futuro E para correcir eso Creo que é imprescindible que Galiza tamén se exprese políticamente en, clave, en, clave, en claves propias Para reivindicar Que este país ten dereito futuro Que a sociedade galega ten dereito futuro Eso que me preocupa En canto bloque nacionalista galego Non vou a mentir, estou preocupado Estaba bastante máis preocupado hai un ano E, e explícome Evidente de que ese proceso De desmantelamento eh, da nosa cultura, da nosa eh, base económica, da pérdida da referencialidade galega. Afecta negativamente a todas aquelas forzas políticas que sitúan a súa referencia política, sobre todo, no propio país. E, polo tanto, o BNG, eso lle afecta. Sería eh, estúpido negalo. É evidente de que o nacionalismo sufriu un proceso traumático. O nacionalismo tiña unha expresión política mm. unitaria, até a Asamblea de Año, e logo se fragmentou e iso tivo uns custes políticos e eleitorais. Por lo tanto, sí. está nunha situación de maior debilidade por poner un exemplo... Pero relaciona esa debilidade nada máis cos, cos problemas internos, digamos, do nacionalismo, no, no, ou tamén... Vou a completar a argumentación. Sí. Por lo tanto, está nunha posición de maior debilidade por poner un exemplo que é isa. No? Se sería estúpido negálo. E esa situación, claro, que me preocupa. Agora, se si esa a evolución do BNG, por poner un exemplo, desde aí, an, un ano, simplemente, até hoxe, Pues creo que pero conformarse que estamos... con pouco, no, señor Jorquera, o no, sea, pero que as cousas... limitar o análisis porque a, a ver, pregunta a concreta, que ten feito qué te, qué ten feito mal o bloque para que esa indignación que efectivamente eh, está na rúa nestes momentos este atopando saída eh, pero a través de... de outras forzas. Pero porque, ese problema non é... Porque o bloque non está gobernando, quer non hai eh, a sí, recriminación sí, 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 sí. que se lle pode facer a partidos que están tomando decisións. O bloque non está gobernando. Por que non foi quen eh, de, eh, bueno, pois, pues, movilizar esa indignación? Por que? Sí, pero vamos por partes, que eh. quero completar sí. a argumentación. Mire, vamos a ver. Eh, Despois das eleccións autonómicas, había moitas persoas en Galiza que pronosticaban que o bloque nacionalista galego pouco menos que ia desaparecer que iba a deixar, deixar incluso de ser a forza referencial do nacionalismo galego. Bueno, é un milito nunha organización que neste ano incrementou a súa militancia, acaba de impulsar un proceso de asambleas eh, eh, abertas de cara a seleccións municipais na que participaron miles de persoas que non teñen o carné do BNG e esas persoas van participar nas listas e van a participar eh, na campaña e estou nun parlamento por poñer un exemplo donde hai nove diputados de forzas políticas que se reclaman nacionalistas e sete son do BNG o BNG é a forza referencial do nacionalismo no país e iso, pois hai simplemente ano e medio había moita xente que pronosticaba todo o contrario Por lo tanto, esa tendencia creo que se está empezando a invertir, está empezando a haber unha recuperación organizativa que é eh, o primeiro paso para que poida haber tamén unha recuperación política e electoral. Por que a indignación nestes momentos se están capitalizando outras forzas políticas? Vamos a ver, de que eu sería máis simplista eh, na, na contestación, é que o problema é que a indignación nada máis que está canalizando unha forza política. Se si falamos de inquéritos, pois hai simplemente, e isto indica o volúble que está o panorama, Eh, pois pues a nivel de Estado, eh, a Izquierda Unida se pronosticaba un ascenso sí. moi importante hai cinco meses, agora todos os inquéritos pronostican pouco menos que camiña cara a marginalidade e pasaron cinco meses, por qué? Porque hai unha situación de desafección a política de crise do modelo... De desafección a, a política tradicional, de, digamos, digamos porque eu tenho a sensación de que interesa máis que nunca a política Ben, ben, perfecto, no? perfecto. Sí, sí, creo que é un matiz interesante. Vamos a ver. Eh, hai unha situación de crise do sistema resultante da transición, de crise do sistema de partidos que resultou desa transición por moito de que o bloque nacionalista galego nunca participara do pacto, de, eh, do pacto transicional, por así decirlo, que afecta a todas as forzas políticas preexistentes e o está capitalizando unha forza política nova. Agora, medir agora, Canto ten eso de expresión, dun descontento, dunha indignación, dun desexo de abrir unha nova etapa, a canto eh, ten de adhesión a un proxecto político eh, sólido, con ideas claras, pois pues bueno, creo que hai que esperar a que pase un pouquinho o tempo, pero creo que vivimos nun contexto onde non hai forza política que estén ascenso, hagas ese fenómeno novo, o que Que se chama Podemos, eh, non falemos... Sí, sí, eh... efectivamente, está ben porque <laughs> hai xente chama... que evita, que evita <laughs> o novo, efectivamente. Falemos un pouco de Podemos porque eh, a cara máis visible de Podemos forma parte eh, do, da executiva, digamos, de Pablo Iglesias e unha galega que se chama eh, Carolina Vescanza, compostelana, eh, que dixo hai pouco a seguinte frase. A xente se pregunta se si poderá pagar as facturas non que é Galicia. Bueno, vamos a ver. Eh, que esa... ¿Usted non cree realmente que hai moita xente que concorda con isto? Pero que me preocupa moito que unha representante... E respeto moitísimo a xente que está mirando para o Podemos e que desexa abrir unha nova etapa no Estado Español. Tamén o desexa o, o BNG. Pero me preocupa moito esa resposta pola señora Vescanza porque eu, inda que non me considero ainda demasiado maior, teño certa lembranza dos últimos anos do franquismo. E a imensa maioría da xente nos últimos anos do franquismo, cando se levantaba, o que se preocupaba era de ver se daba chegado a fin de mes, non de que acabase a ditadura, pero que acabase a ditadura era moi importante para procurar abrir un novo escenario político donde a xente tivese ferramentas para que as políticas públicas realmente atendesen os seus intereses. Por lo tanto, é lógico e comprensible, máis e menos nun contexto de crise económica como no que estamos, Eh, que a xente, a súa principal preocupación se xa chegar a fin de mes, lógico pero que o bloque nacionalista galego cando defende que Galiza se xa un país eh, soberano cando defende que nun contexto no que no Estado español se está abrindo unha segunda transición mentres estou convencido que o povo vasco, o povo catalán, cando menos van reforzar claramente os seus autogobernos Galiza, en cambio, non quede anulada nese, nese proceso cando defende eso, non o fai eh eh, por nostalgia dun pasado mítico. Faino porque consideramos fundamental que o povo galego teña ferramentas para que as políticas públicas no noso país estén orientadas á satisfacción das súas necesidades e dos seus intereses. E poño un exemplo. Vivemos nun país que é unha grande productora eléctrica Casi o 40% da electricidade que se produce en Galiza destínase a abastecer as necesidades enerxéticas de outros territorios e, en cambio, o Estado de español fixa unha tarifa eléctrica única para todo o territorio que fai que en Galiza teñamos un 20% da población en situación de pobreza enerxética e que haxe empresas que poidan pechar por non poder asumir os costes enerxéticos porque impide que Galiza poida ter unha tarifa específica que compense os custes sociais e medioambientais que tivo históricamente para Galiza esa especialización productiva eh eh tendo electricidade máis barata e utilizando, por exemplo, a disponibilidade de electricidade como un factor para a industrialización do país. Ponho este exemplo como poderia poñer, perdonando eh se si esta frase pode parecer petulante pola miña parte, 50 eh, exemplos máis, pero cando o Bloque Nacionalista Galego aposta porque este país necesita decidir por sí mesmo, que non pode ser que nos diten fora se si podemos construir barcos, se si podemos producir leite, que non pode ser que o aforro dos galegos nestes momentos este expatriando nunha porcentaxe moi importante, pois cando defendemos eso é para dotar a, a sociedade galega, ao povo galego, de ferramentas que permitan... Eh, construir o seu benestar, o seu progreso colectivo. Sí, su... para construir sí. en Galiza un novo modelo social moito máis sustentable. O, suste, o lo que sustancialmente moi leva mantendo, sostendo eh sustancialmente estas teses nos últimos tempos, eh o resultado que hai sete diputados no Parlamento Galego, quer decir, a representación política que permite implementar esas políticas que o que leva defendendo. En calquer caso, o sábado pasado podemos eh, facer unha demostración de forza con esa eh, manifestación, meeting eh, que tivo lugar en Madrid. Non imos entrar na guerra de cifras, en calquer caso chamativa Sí, eh a capacidade vos... de convocatoria. E eu eh, para unha persoa como vostede que leva tantos anos na militancia política, eh que me supoño que pasou os seus máis e os seus menos, momentos duros e eh, momentos agradables, momentos de éxito e momentos de fracaso. Que sinte unha persoa eh como vostede que insisto leva tantos anos militando nunha idea, nunha idea eh pola que leva traballando tanto? Que sinte cando un partido que apenas ten un ano fai así e é capaz de convocar a miles de persoas no centro de Madrid. Vamos a ver, eu en primeiro lugar o que sinto é satisfacción de ver que a sociedade se está activando, se está movendo e ten verdade, e ten, e ten inquietudes, eh, non por ese feito concreto. Eu estou convencido este domingo vai haber unha manifestación convocada por Queremos Galego en Santiago que estou convencido que vai ser unha manifestación multitudinaria. Eh, eh, en Galiza Equiva, moitas equivalen, veces equivalente vamos a ver, equivalente, non sei se equivalente. Equivalente, pero un digo, ejemplo, non idéntica, equivalente. Eh, por poñar un exemplo, a manifestación de Podemos en Madrid, a mí lembrome moito a manifestación de Nunca Máis, cunha diferencia, as cifras que manexaban todos os periódicos na manifestación de Nunca Máis en Madrid eran máis elevadas e o 95% das persoas que había eran galegos. Non? Eh, Quero dicir que me parece moi ben que a sociedade se mobilice mm. e resulta que Galiza estivo a vanguardia nas folgas xerais, na contestación ás políticas de austeridade. Somos unha sociedade frente a imaxe que se pretende trasladar moitas veces de, do povo galego como un povo eh, total e absolutamente parado e sumiso. Unha sociedade enormemente dinámica. O que aspiro é que ese dinamismo social que considero que é un valor moi importante máis e menos tempos que corren se si queremos eh, provocar un cambio de situación o que aspiro a que se faga en coordenadas propias e en coordenadas propias non significa ser indiferente o que pasa no resto do mundo eu alegraime moito de que Siriza ganase as eleccións gregas mozos, si, eh, moito de que nas vindeiras eleccións xerais <laughs> <laughs> se dé un escenario que propicie un cambio profundo de políticas no Estado o que creo que para Galiza sería mellor que nese escenario porque esa forza que vostede alude non vai ter forza por si mesma para provocar un cambio de políticas, en ese escenario existan oh. referentes políticos propios de Galiza para que o povo galego aproveite ese escenario, lexítimamente no seu beneficio, sendo sempre... Eh, E solidario eh, co resto dos povos como sempre foi. Bueno, en seguida escoito os meus compañeros de mesa, pero antes, eh, nos últimas semanas, eh, vimos unha reaparición política dunha persoa eh, que tivo moito poder orgánico dentro do bloque, estou falando eh, do ex vicepresidente da Xunta de Galiza, eh, Anxo Quintana, eh, bueno, liderando eh, nestas, nestas horas unha corriente dentro do bloque, atrevo a chamar. Decía, hai eh, uns cantos días isto, eh, esto, justificando un pouco a súa chegada, a súa rechegada, digamos, arena política. Eu durante estes cinco anos estive encalado, pero non estive en sordo nin, eh, nin cego. Dende o meu punto de vista, a, a política galega está a sufrir un proceso de desgaleguización eh, preocupante. Unha das cousas que caracteriza a Galiza como país tamén é ter un sistema político propio. Son tres espacios. Non? E eu penso que a dinámica política está levando a que a cidadán perciba eh, que en Galiza non hai esos tres espacios, sino que supostamente só hai dous, que son eh, a dereita, e a esquerda nas súas múltiples versións. A política se debe de facer eh, dende a base. Bueno, eu, se estou aquí hoxe, non é para volver á política institucional. Eh? En todo caso, como cidadán, pois colaborar a que esa política de base, esa política de participación exista, e, se eu podo, e, e é posible, pois, axudar a que é, existan uns instrumentos para veiculizar esa, esa participación. Que papel vai xogar Quintana no bloque? No, sabe. O sea, eu non tive a oportunidade de falar con Anxo Quintana, coñezo desta iniciativa, polo que el ten explicado a través dos medios de comunicación, el ten enfatizado de que é unha iniciativa complementaria das forzas políticas, que non pretende rebelizar que as forzas políticas ni sustituir o seu papel, e o que pretende é impulsar un movimento cívico, un movimento de carácter social. Sí, pero a usted social. que le parece? Vale, ben, pues cree, creo que todo ese que está... tipo de iniciativas encaminhadas a que a sociedade galega pense en clave propia, son útiles e son necesarias esa iniciativa e outras. Vamos, non creo que plantexe tampouco eso en términos exclusivistas de excluir outras, outras iniciativas, pero insisto, creo que o que existe un ámbito para o traballo político e outro ámbito para o traballo do cidadán, e creo que se co traballo cidadán tamén é moi importante. Pero non? está convencido de que se vai circunscribir a eso, a ese traballo cidadán. Eu remito meu que el te manifestado e el ten dito por activa e por pasiva que non ten ninguna aspiración de retorno á política de primeira liña e que o que quere é impulsar un movimento cidadán. Roberto. Si, sí. hola boas noites, Que tal, boas noites. Vale. Vamos a ver eu eh, quería facer dúas preguntas que están en realidade moi relacionadas a unha ca outra non, unha ten que ver con esta insistencia non, isto anotei cantas veces dixo vostede propio, non, pero un montón, un bo fe, feixe delas non, eh, En realidad, a mí me preocupa un pouco esa denominación constante do, do que é propio e do que non é propio, decir, de tal maneira que os partidos propios de Galicia serían os partidos que representan o 14% o 18% e os que non son propios representan o 70%. Non? Eh, eso diríamos que desde o punto de vista eh, argumental eh, eh, cruje un pouco. Non? É dicir, que resulta que o, o, propio de Galicia é un partido que ten sete diputados ou un partido que ten nove e os non propios son os que ten levantando a maioria absoluta en Galicia un montón de anos ou o Partido Socialista que chegou a ter eh, amplias maiorías en Galicia non? Eh, dentro da esquerda. Non? E isto conectase con un tema e, e non hai ningún... Vostede non sinte a necesidade de facer algún tipo de autocrítica e, ou de plantexarse e, que se estará facendo mal desde o nacionalismo galego cando, despois de 35 anos de democracia e en plena liberdade, estamos nunha situación onde cada un pode votar o que lle dá a gana, o que lle peta, non? eh eh os cidadanes galegos siguen decidindo que os partidos nacionalistas señan minoritarios en Galicia, decir, eh eu supoño que se si, eh, me empeño en eh, insistir en que o que eu represento é o propio de, de Galicia, o cual é unha cousa curiosa porque eu son galego como a vostede, son tan galego como a vostede, exactamente igual de galego como a vostede, non voto nacionalista e por tanto teño que supoñer que non son propio de Galicia, que son estranxo, que son unha peza que encaixa mal en Galicia. Supoño que non, supoño que non quere bueno, decir eso. Está facendo unha caricaturización. Non, non, non fago caricatura. Do que me refiro cando digo de propio, eu eh? non nego. Eh, o sea, que vos no nacionalista, O PP e ¿no? o Partido Socialista non son propios de Galicia? Vamos a ver, cando falo de forzas políticas propias, refirme a forzas políticas galegas. Entendendo... Eles non son galegos? Teñen votos de Galicia? Son galegos que militan en forzas políticas de obediencia estatal. Vamos a ver, eh, bueno. La Voz de Galicia é un periódico galego el país non é un periódico galego inda que ten unha edición en Galicia e hai moitos galegos e galegas que len el país e por ler el país, eu tamén o leo a Cotío, como tamén leo a Voz de Galicia e leo outros periódicos non deixan de ser galegos sí, pero, eh, pero estamos de falando de cuestións distintas estamos falando igual que Galiza ten institucións propias o Parlamento Galego unha institución propia de Galicia ten forzas políticas de ámbito galego e cos seus centros de decisión en Galiza. A iso que me estou referindo, non estou negando, nunca neguei, eu sempre fui unha persoa total e absolutamente respeitosa co pluralismo que existe na sociedade galega, non estou negando a galeguidade dun militante do Partido Popular, dun militante do Partido Socialista, dun militante de Esquerda, eh, de Esquerda Unida, pero reñito o meu exemplo que acabo de poñer. Verdade que vostedes, se fai un inquérito na rúa, pregunta, periódicos galegos contestarán La voz de Galicia, El Progreso non contestarán a veces sí, inda pero, que tamén se distribúa pero, en Galicia e hai moita xente, xa moita xente que, école, por, por tanto que lle pido sempre. en primeiro lugar é que non faga unha caricaturización una porque nós non pretendemos atribuirnos a exclusividade ahora de determinar unha visión de Galicia, pero temos todo dereito a expresar a nosa expres, a, a, a expresar a nosa visión e a actuar sociedade dialogar ca sociedade e facer política para unha posición de minoría intentar transformarla nunha posición nunha posición de, de maioría. A ver, algún eh, matiz, pero no, ir no, para no, ir, pero ir no, rematando, porque muy, se non Unha cousa moi breve. Eh, claro, eh, vostedes o exemplo da Boa de Galicia. Claro, eh, eu podría retrucar a de Galicia é moito máis representativo de Galicia que a nosa terra, porque ten moito máis lectores que a nosa terra. Sin embargo, según Son vostede, seguro... Terra, no, non existe bueno, pero que cando existía a nosa terra, quero dicir. Eh, e, sin embargo, a nosa terra, según o seu criterio, sería un periódico máis propio de Galicia que a de Galicia, un periódico escrito íntegramente en galego. que é o que fai que unha forza política sea galega? O feito de que teña moitos votos galegos. Este é o que determina o carácter galego dunha forza política. Decir, que parece máis galega, unha forza política, ou tan galega unha forza política que ten 600.000 votos cunha que ten 40.000. Bueno, eu creo que acabo de poñer un exemplo que, que entende todo mundo. Dizer, eh, o mundo. O que eu digo, entende todo o mundo. Tamén. ten moita máis audiencia. En Galicia, que, que V Televisión, pero V Televisión é un canal de televisión galego, Tele5 non, e iso non significa que eu tamén de vez en cando vexo Tele5 cinco... que por ver Tele5 deixes de ser galego perdonando no, expresión xa sei que no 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 ve... xa sei que, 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 que utilicei ese término unha vez no, eh, sería gilipollas se negase no, a galeguidade dunha persoa por ver tele por tanto non no estableza unha caricatura eh, en, en calquer cosa no unha brincadeira como decíamos antes eh, con respecto a la voz de Galicia hai unha diferencia. La Voz de Galicia é un periódico galego que compran a maior parte dos galegos. É o periódico que claro. máis se vende en Galicia, cousa que, que non acontece co bloque, na oferta electoral que hai no país deste en momento En primeiro esbar... lugar, eh, porque se se aspira eh, a transformar... Vamos a ver, é sempre moito máis fácil se o que se aspira. Eh, permítame un sí. inciso, eu vou argumentar de, de outra maneira. Eu entrei a militar no nacionalismo galego cando tiña 17 anos tiña certas doses de ingenuidade, como se acostuma a ter cando eh, se teñen daza sete anos. Ben vida a ingenuidade. Eh, pero non era tan inxeno como para saber que se facía esa aposta era porque entendía que este país necesitaba ese tipo de ferramentas, non porque o seu, Non, porque o camiño que lle esperaba fose un camiño de rosas. Porque, entre outras cousas, ser nacionalista neste país significa remar contra a corrente as 24 horas do día e facendo un chiste dun candidato unhas primarias argentinas e pola noite se fai falta, decía isto, este candidato eh, peronista a argentino, significa ir contra a corrente, contra o pensamento dominante, contra os poderes eh, establecidos uh -huh. e, polo tanto, eh, eh, Tens que asumir que vas a ser unha minoría e que a través dun traballo longo no tempo a ver, ver se si consigues que esta minoría se transforme en minoría. Pero podes dizer, entón, eh, en que a mellor mayor, Galiza a non ten te impulsou nacionalista como outros territorios? Pregunto, eh? non afirmo, pregunto. Bueno, creo que é unha evidencia que non existe en Galiza a conciencia nacional, por exemplo, que existe en Euskadi e Cataluña. Creo que é unha evidencia. Creo que, ten, que teñen impacto en esa situación, razóns históricas, non vamos, estamos, bueno, si estamos, estamos entrando, nun debate, si estamos debate, nun debate de televisión, se si, claro. si falamos, sí. si falamos, sí. si falamos sí. de historia, pois pues, nos sí, ocuparía todo, pero, por exemplo, ten moita importancia o feito de que eses países teñan institucións de goberno que estiveron casi sempre eh, eh, gobernadas por forzas políticas que sí que acreditaban o autogoverno e utilizaron esas eh institucións como elemento de construción do país no sentido no sentido eh positivo do término mentre en Galicia creo que padecemos pois eh unha situación onde as institucións de goberno moitas veces están ocupadas por partidos que utilizan esas institucións de goberno para bueno, demoler sí. progresivamente estamos nun debate no, esto nun, daría un debate preso. serio e de profundo sí, cosa, que... Porque, que creo que eu debo decir de maneira isto de remar contracorrente eh. hai moitas maneiras de remar contracorrente non sei cantas veces lle puxeron a vostede isto na porta do despacho, isto tablóns, cerrando o despacho, seguro que ninguna. O sea que remar contra a corrente se pode remar de moitas maneiras, eh? Pero que quere que lle diga no, que quero, señor o que, o, que, o que, quero, o que quero expresar é que aquí Eu? hai moita xente que isto brega contra a corrente. Eh? Eu respeto, defendo a liberdade de expresión e ese tipo de actuación me parece Totalmente absolutamente que ir. non teño dúbidas. De iso non me ten que convencer vostedes que disto non teño dúbidas. Estou dicindo que remar contra a corrente hai maneiras diferentes de remar contra a corrente porque hai moitas correntes diferentes. Pero se uno reclamo exclusiva de remar contra a corrente en absoluto, estou procurando facer unha descripción eh, da situación que ten que enfrentar o nacionalismo galego todos os días. Dito iso, que hai moitísimas cousas que mellorar, total e absolutamente de acordo. Creo que somos unha forza enormemente autocrítica e temos feito multitude de exercicios de autocrítica non só so internas, sino tamén públicas e externas. Creo que tamén hai quen nos pide, Que nos estemos eh, aniquilando a nos no, mesmos no, no, eu, eu desde no, logo no, no, non vou a contribuir A facerlle un favor no, a, a que nos pide Que estemos todos os días contribuindo de aniquilarnos de anos, a aniquilarnos Por que despois de tantos anos Esa pregunta, eu me faría esa pregunta Despois de tantos anos e en plena liberdade os galegos sistemáticamente non nos votan ou non nos votan como forza majoritaria Eu me faría esa pregunta despois de tantos anos, tendo en conta que porque eu recoñezo que usted, usted leva moitos anos pelexando por unha idea e, e despois de tantos anos se coño, que fago mal, que facemos mal, para que despois ver, temos, de tantos temos anos temos que avanzar anos, porque estamos como sempre tenemos, con problemas no, no de tempo. Así apoyo, que, por favor, Gonzalo pido unha pregunta, eh, pero eh, eh, vamos, eh, Cortiña, Cortiña. Bueno, déixame. Sin eh, debate. Eu, eu quería dicir unha cosa A min bueno. vale me eh, eh E gosta me escoitar o portavoz nacional do... Portavoz nacional, non, portavoz parlamentario Portavoz parlamentario <laughs> <laughs> Creo que non hai problemas de ciumes Pero de todas maneras está correcto <laughs> un... <coughs> <en ríe> el... <Este tose> Dicigamos a liña orgánica de vente E eh, a liña parlamentaria Non ti que sabes <coughs> moito de problemas orgánicos non no, no me fastides te, En todo caso, eh, quero dicir que a vale me E gosta me escoitar o máximo portavoz En todo caso parlamentario e tamén eh, candidato anterior a Xunta de Galicia, o defender con total claridade que o BNG e a, a súa apreciación do nacionalismo non implica que a exclusividade do carácter galego se atribúa ao nacionalismo. Porque é unha cuestión que non digo por todo tipo de declaración, non digo que pola liña institucional, pero sí que pode surdir certas confusións, igual que Roberto transmite, é algo que parte da ciudadanía en algún momento tense xenerado ao longo da vida democrática. E, por tanto, tanto iso como a defensa, que non me queda ninguna dúbida de todos os dirigentes e de todas as bases do BNG de condena de calquer tipo de acción que intente coartar a liberdade, eu creo que é fundamental tamén para manter os elementos que están a marxe da vida democrática, a marxe da vida política. A pregunta. Eh, decía, eh, eu, o planteamento que facías eh, de como está o BNG, creo que non se responde exactamente con como é a situación do país. Decir, non teño a impresión, e digo desgraciadamente, non é unha crítica, pero pode ser relativo que no último ano teña existido esa recuperación do BNG. Non teño nin esa percepción. Non... lei de recuperación organizativa. Organizativa. Na, na electoral, desde logo, non, porque na electoral temos claro que incluso nas eleccións europeas o resultado é un resultado non positivo para o BNG, e cando aparecen novas forzas, porque as enquisas electorais tampouco lle dan dando o BNG unha recuperación, están movendo no 7% do voto, Poxalo, en esa liña hai dúas citas electorais que van a vir agora neste ano para os galegos. Unhas eleccións municipais e unhas eleccións xerais. Eu queria preguntar preguntar, en nese escenario el electoral, que vostede igual me nega, pero que é barallable. En primer lugar, sobre a cuestión dos pactos que vostede plantexaba. E a súa, a súa opinión é que debe haber unha política de pactos xeral do BNG para todo o territorio galego coas distintas forzas de esquerdas, como houve noutras ocasións, ou debe ser pactos municipais puntuais en función das circunstancias de cada sitio e ata que punto debe haber unha autocrítica de algunhas cidades do BNG polo lo que se ten feito. E de cara a selección xerais, eu lle preguntaría, contemplo o BNG, supoño que non o quererá contemplar, pero contemplo a BNG a posibilidade de, de quedarse sin representación política en Madrid, o cal, cada bueno, xa enquisas... son... Pode estar aí en... un... Brevemente, por favor, señor Jorquera. <laughs> Son moitas preguntas. Sí, pero seguro no, que hai que de facelo. Ver... un exemplo, nos inquéritos, eh, os inquéritos que publicou o periódico que está vinculado a esta cadea de televisión, tamén indicaban que, en xeral, con alguna excepción, nos concellos onde BNG goberna, ve reforzada claramente a súa posición. De feito, a única cidade de Galega onde se pronosticaba unha maioría absoluta, era unha maioría absoluta do BNG en Pontevedra, sí, unha Non, pero demostra unha adhesión por parte dos cidadans a acción de goberno do Venega ali onde ten responsabilidades de goberno. Pactos. Vou ser total e absolutamente claro. O bloque nacionalista galego hora de escoller alcalde non vai adotar ninguna posición que beneficie o Partido Popular. Pero non vamos a chegar a pactos xerais para conformar gobernos de coalición co Partido Socialista. Vamos a analizar localidade por localidade. A situación... E programa, programa, programa. E programa, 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 <laughs> co das forzas que se reclaman progresistas. Que van... Paco, unha cuestión fundamental, que, eh, un, cuestión, un corolario da súa reflexión. Usted dice que en ningún momento o BNG vai a favorecer o goberno do Partido Popular. Isto quere dicir que onde o Partido Popular non teña maioría absoluta e as forzas de esquerda podan dar a investidura a un candidato dunha forza de esquerda, sempre se vai a dar o voto de investidura o temos, alcalde que non seja do Partido Popular? Temos disposición a que si, sexa, por eh, En calquer caso, por retrucar Non, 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 no, eh, eso non é formar gobernos Non, non, no, dar a vota de investidura a sí. unha forza política Sempre que non se xa o Partido Popular Unha forza política de esquerdas ou amiga esa é a posición máis ou menos para todos os lugares do partido É a posición de partida, logo como sempre Haberá que mm. analizar casuísticas en, concretas Para nosa vontade non é mm. contribuir a que o Partido Popular Reforce o mm. seu poder eh, Preguntaba a Roberto, con Podemos e dixo Por suposto, eh, sorprende esta rápida Contestación tendo en conta os problemas que tiveron Para establecer acordos con Esquerda Unida Podemos non é un paralelismo un, partido nacionalista, nin moito menos, nin siquiera un partido de esquerdas, non sabemos Pero, si de dereitas ou Esquerda de esquerdas. perdón, a que se refiere? No, quero dicir, bueno, pues cando eh, Alternativa Galega de Esquerdas propuxo o, o Bloque Nacionalista Galego unha confluencia e eh, consulta nas eleccións autonómicas, por exemplo. Pero vamos a ver, hay que hai eh, planos total absolutamente distintos. a discusión tiña que ver con Esquerda Unida, ou estou inventando eu, eh, que había un problema eh, pola... Pero creo eh... que o lógico, O sea, por que por política... podemos sí e esquerda unida no. No, porque esquerda unida tamén, explícome. Agora, pero no antes, decir, no, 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 non antes, quero dicir, non estamos momento. falando de de pactos preelectorales, estamos falando de posibles escenarios pós nun mapa político plural e diverso, donde o BNEGA nese contexto ten plena disposición a falar <coughs> con forzas políticas, <coughs> o sea, progresistas, sí, pero a priori, para no. propiciar uh -huh. cambios eh nas políticas uh -huh. eh municipais, uh -huh. o que si decimos é eh, que non vamos mecánicamente conformar gobernos de coalición co PSOE uh -huh. en todos os sitios onde a Suma de, non é ese o noso planteamento, e o que vamos a facer é negociar localidade por localidade, programa, uh -huh. eh programa a programa, pero estamos falando de De acuerdos poselectorales en, en escenarios criterio. en mayoría absoluta. A en ver, Mugardos ¿sí? hay un gobierno de coalición entre UBN sí. y Escardonía. A ver, eh, brevemente, por favor, porque sí, estamos fuera de tiempo. Voy todo, a intentar o sea. hacer una pregunta breve. En, en muchas ocasiones, eh, yo he coincidido con Paco en la radio muchas veces, y en muchas ocasiones estaba de acuerdo con los planteamientos del, del bloque nacionalista galego. En varias ocasiones he manifestado aquí ese, ese acuerdo, ¿no? Eh, pero hay una cosa que yo creo que al, al, la ciudadanía o una parte de la ciudadanía se pregunta ¿no? cuando oímos los planteamientos del bloque, y que es una pregunta un poco más general referida a los partidos de este tipo ¿no? en Europa: que es la cuestión de que en este momento, en una era tan globalizada ¿no? y en un momento eh, donde eh, en, en la, en la Unión Europea, como una representación en parte de ese fenómeno de globalización, no hemos llegado a gobernarnos en ciertos aspectos de manera común. ¿no? Hay fenómenos importantes que, sobre todo en nuestra vida económica, nos afectan a ese nivel global. ¿no? El tema de que los medios de producción eh, en, en temas de industria se han ido fuera, el tema de que, fuera de Europa me refiero ya, ¿no? el tema de que el, el, todas las políticas neoliberales en este momento se, se fraguan en otra parte y nos afectan. Eh, y estamos en ese, pregunta, en favor, ese contexto de, de competición. Eh, ¿Cuál es, en ese sentido, el papel que juegan los partidos eh, regionales, los partidos de, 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 autonómicos no, en Uy, España? No sé si lo de regionales tipo, va a gustar, sí, así bueno regionales era, lo porque me refiero a nivel europeo no me refiero a regiones de Europa Galicia como región europea no ya no como región pues mire, dentro que, de creo dentro que precisamente en un contexto de globalización es más importante que un pueblo refuerce sus espacios de libre decisión para pintar uh -huh. algo en ese contexto en no ser barrido y por lo tanto para estar en condiciones económico. de tener una interrelación con los otros pueblos en términos realmente de igualdad de, para que no quede total y absolutamente uh -huh. anulado y eso además forma parte dos eixos clave do debate neste momento. En Grecia, por exemplo, a xente nas urnas que pediu defender a súa soberanía para que non ximpoñan impoñan as políticas desde outros... É de es que de verdad non no podo, no porque importante. me falta Ignacio todavía, por favor. En eso estamos de acuerdo, pero en, el, en, modelo, en temas de modelo económico, ¿Cuál es la posición de, de partidos como el Venegas y cuál tiene que ser la posición de partidos de, de como Venegas? ¿Cuál es el objetivo que persiguen en temas de políticas económicas? En un, en, en, sí, en un contexto en el que estamos ahora y como herramientas para conseguir ese modelo. Vamos a ver, EU particularmente, porque no Venegas somos una organización plural, conviven personas dentro de eh, un programa nacionalista, de un programa eh, progresista, personas de distintos universos ideológicos. EU son socialistas, socialistas no. se me permita a broma eh, do sei en que entendo o Partido Socialista pero son socialistas cando menos o que aspiramos como venera e iso está en, to, en, en todos os nosos programas a, ainda no caso de que exista mercado que exista por parte dos poderes públicos capacidade real de regular a actividade económica para que este este orientada ¿no? a satisfacer o interés xeral, que exista unha presencia importante do sector público na economía, por exemplo, en sectores estratégicos para o desenvolvemento dun país, a enerxía, a banca, e que existan uns servizos públicos sociais potentes. A ver, Ignacio, a ver se Ignacio hace caso e consigo que su pregunta sí, sea yo te voy a breve. Caso. Yo debo hacer caso. Eh, a mí un tema, ha tocado un tema que es el de la segunda, el inicio de la segunda transición en el Estado español. Ah, ya, mi pregunta es la siguiente, ¿usted considera que en Galicia se dan las condiciones para que pueda producirse esa segunda transición? Creo que ainda no, pero hay que trabajar para que se den, porque creo que es imprescindible pechar una etapa política y abrir otra. Muy bien. Vamos a ir acabando, pero hace unos meses eh, nos visitaban esta mesa como hacemos con todos los representantes políticos el actual presidente de la Xunta de Galicia y se refería a usted. No sé si lo han contado, vamos a verlo. Ah. Ya <laughs> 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 sei sí, de que vai. Parlamento Gresca que estamos vendo sobre todo en esta última legislatura. Yo no sé si se, esa Gresca se traslada luego fora eh da cámara entre os propios deputados, eh quen é eh da oposición, aquela persoa coa que tem usted de mellor relación? Mire, eu creo que se eu digo, perxudico, eh, por lo tanto, non debería Carai. de decirlo. Non, o non? Mire, eu creo que de, de, dos portavoces, que son as persoas coas que eu me relaciono, por lo menos dialécticamente, mm. no? Me parece que Paco Jorquera é unha persona, bueno, pois que intenta eh, ceñirse un pouco máis eh, o guión parlamentario, ainda que ás veces non estou de acordo nin co seu tono. Probablemente el non está de acordo comeu. Pero do que hai, creo que Paco Roque era unha persona bueno, bastante comedida nos seus plantexamentos. Perxudicoulle, como participaba o, o melhor, presidente da Xunta? O mellor dixo iso para perxudicar. É mesmo, mesmo dixo. Vamos a ver. En primeiro lugar, eu relación con o fejo máis ala do Parlamento e que non teño ninguno. Parece que, te, e, que, que necesita alonxarse do... E fora no, dos debates no, parlamentarios ou alguma vez que temos te coincidido tomando un café, o único que fixemos foi falar do Deportivo. Non sei se me claro, molestará pero, que, desvele, pero... que desvele este secreto. Ben, eh, eu non gosto de xulgarme a mí mesmo. Eu creo que como portavoz parlamentar do BNG procuro ter, exercer a, o Partido Popular unha oposición clara, nítida, contundente, como? pero tamén procuro sempre que eso acompañado de alternativas, razonar o por das críticas e explicar por qué o por qué das alternativas. Uh -huh. Ben, e creo que moitas veces Feijó demostrou maestría política a hora de erixirse en víctima aproveitando determinados xestos. Uh -huh. Eu, desde logo, como portavoz para meter do BNG, vou intentar non facerlle nunca ese favor. Non cenaría con Feijó como bono con Pablo Iglesias? Mm, vamos a ver se si é unha cea é para falar de cuestións que teñan a ver ca a responsabilidade que eu ostento e que a responsabilidade que eu ostento, pois estou disposto a cear con o señor fijo. Pues Aquí queda, Logo, na miña vida aquí... privada, prefiro escoller as compañías <laughs> bueno. libremente. Francisco Jorquera, portavoz parlamentario del bloque nacionalista gallego. Muchísimas gracias por acompañarnos esta noche. Nos vamos a dedicar a la universidad. Teníamos ganas de meternos con cierta calma en lo que está pasando en este entorno. Esta misma tarde los tres rectores de las tres universidades eh, gallegas eh, comparecían ante los medios para dejar clara cuál es su posición en relación con ese eh, proyecto del gobierno que pretendía, por lo menos hasta el viernes, eh, modificar una vez más eh, la estructura de los grados y la eh, estructura, digamos, eh, de los estudios universitarios. Esto decían los rectores. Enseguida escuchamos. tamén a usida para bueno, poner un pouco en contexto eh, toda a discusión que llevamos escuchando nos últimos meses e que involucra non solamente a los rectores, sino tamén aos profesores e por supuesto tamén a los alumnos. Na nosa universidade cifraríamos aproximadamente nunha perda de 4.000 alumnos o que ten un agravio económico inmediato, de 4 millóns de euros aproximadamente en taxas académicas. As universidades van a recibir menos financiamento público por taxas e ao mesmo tempo as familias van a, van a ter uns estudios máis caros. A ese estudante lle ten que costar o mesmo que cando facía unha licenciatura. É algo fundamental para vertebrar un país, o acceso á educación e, sobre todo, o acceso ao ensino superior, sin barreiras económicas e sin barreiras sociais. Esta é unha desregulación do Servizo Público do Ensino Superior que ven despois dunha campaña de desprestixo no servizo público e ten, tal, como ten establecido o Fondo Monetario Internacional é un protocolo moi sinxelo é desprestixar, desregular, privatizar. Eh, esperemos que, que, que non se chegue a esa terceira parte dese de, de ese protocolo. Los rectores de Galicia lo acabamos de escuchar, pero también los de toda España unidos, los estudiantes juntos de nuevo en la calle. Habrá cuatro días de huelga entre febrero y marzo y el gobierno, sobre todo el ministro Bert, otra vez solo. Estamos hablando de su remiendo al plan Bolonia, aprobado el pasado viernes, el que los máximos responsables universitarios no aplicarán al menos hasta 2017. Pero vamos a tratar de explicar en qué consiste esa reforma de la polémica. Con el Plan Bolonia implantado en el curso 2010-2011, todas las titulaciones pasaron a tener dos ciclos, un grado, que es una formación general, y un máster, una formación especializada. Desaparecieron las diplomaturas y las licenciaturas y el crédito pasó a ser la unidad de medida académica. España optó entonces por el conocido como 4 más 1, es decir, por los grados de 4 años de 240 créditos a los que se puede sumar opcionalmente un máster de un año de 60 créditos. Con la nueva reforma, el sistema se flexibiliza. Aparece la opción del 3 más 2, es decir, grados de tres años a los que se suman dos de máster. En el decreto aprobado por el Consejo de Ministros el viernes, se da a las universidades la libertad de elegir la fórmula que prefieren. Se quedan excluidas, eso sí, las profesiones reguladas en España, las de la rama de Ciencias de la Salud, las ingenierías y las arquitecturas. La guerra se ha vuelto a abrir en educación-gobierno contra rectores, estudiantes, oposición y hasta contra el Consejo de Estado. Las razones del Ejecutivo para defender esa reforma empiezan por la necesidad de asemejarse al resto de países europeos. La gran mayoría tienen implantado el 3 más 2. Aseguran además que el nuevo sistema supondrá un ahorro para las familias, ya que con menos años y por lo tanto menos dinero, dicen, tendrán el mismo título de grado. Dicen además más que solo el 20% de los estudiantes cursan másteres no obligatorios. En el lado contrario, en el de las contras, están las diferencias que se pueden comenzar a dar dentro del sistema universitario español. Un mismo título puede tener duración distinta en dos lugares dentro del mismo país. Los rectores mantienen que el cambio es imprudente porque apenas han terminado sus estudios las primeras generaciones del Bolonia. El sindicato de estudiantes asegura además que solo los que tengan dinero podrán tener un título valiente. En el mercado laboral, que implica los dos años de máster. Se trata de una medida que va a suponer un importante ahorro para las familias. Lo único que están haciendo es obligarnos a hacer un máster. Le hemos insistido en que había que hacerlo con prudencia, con tiempo. El sistema universitario español. Eh, adolece de una serie de problemas que urge resolver. Y lo que no se puede pretender es siempre eh, pedir una moratoria y un retraso y siempre argumentar que no es el momento adecuado. Vamos a poner las cifras blanco sobre negro en este caso para ver cuál podría ser la diferencia económica entre las dos opciones. Vamos a coger el precio medio del crédito en Galicia, del de los grados y del de los másteres. En Galicia, el precio medio del crédito en un grado está en los 12 euros con el sistema 4 más 1 actual. El grado se compone de 240, así que nos sale un precio de 2.880 euros por una titulación si no se repiten asignaturas. Si le sumamos un máster de 60 créditos teniendo en cuenta que la media gallega está en 25 euros, habrá que añadir 1.500 euros más a nuestra cuenta. En total, 4.380 euros. Vamos ahora a hacer las cuentas con el nuevo sistema, con el 3 más 2. La titulación, el grado de tres años, nos saldría por 2.160 euros, así que nos ahorraríamos 720 euros, pero solo tendríamos una formación de tres años. Si le añadimos los dos de máster, habría que incrementar la factura en 3.000 euros. En total serían 5.160 euros. Por los mismos créditos, 300, pagaríamos 780 euros más. A esa diferencia tendríamos que añadir otra que radica en las becas. Frente al 26% de los universitarios matriculados en un grado en Galicia que tienen una beca, solo el 11% de los de máster consiguen una ayuda estatal. Otra vez las universidades ya dañadas de por sí están en el punto de mira y es que la crisis ha hecho estragos. Vamos a repasar por último simplemente la evolución de algunas cifras en estos últimos años. En total, desde 2010 las universidades españolas han perdido 1.500 millones de euros. Su presupuesto ha caído un 24%. En ese mismo tiempo las tasas que pagan los estudiantes se han incrementado de media un 20%. Han pasado de unos 1.600 euros a unos 1.900. Las familias pagan más dinero, pero la inversión por alumno cae un 25% en estos cinco años. Cinco años en el que además las plantillas han perdido 8.000 efectivos en total. En Galicia las universidades también están contra las cuerdas el propio rector de la USC llegó a poner sobre la mesa incluso su posible desaparición. Las arcas universitarias gallegas han perdido 86 millones de euros desde 2009, la más castigada la compostelana, solo ella ha perdido casi 50 millones de euros. Estas son algunas de las cifras por las que pasa el futuro de nuestras universidades. Pues, cifras muy interesantes, como siempre, Usia, muchísimas gracias por el análisis. Juan Biaño Rey, rector de la Universidad de Santiago, muy buenas noches. Buenas noches. Nos acompaña también David Neira, muy buenas noches, responsable de campus, eh, dos comités estudiantiles de a Coruña, con quien hemos tratado también de falar lo que está aconteciendo en la universidad. Empezamos con rector, eh, con una expresión que mmm, bueno, recordaba Usia en esa intervención hace poco, eh, hablando de la situación financiera de la Universidad de Santiago. eh chegou a decir que la universidade de Santiago podría llegar a desaparecer. ¿Quiere asustarnos o realmente eh hay ese riesgo? No, unha universidade centenaria como a Universidade de Santiago non vai a desaparecer mañá, pero de todas maneiras é a miña responsabilidade de calquera caso advertir da situación moi difícil por a que estamos atravesando e así o no no discurso de Santo Tomé de Aquino en Lugo. Sí. Eh estamos atravesando por un momento complicado eh, cunha financiación moi, moi baixa, cunha perda de alumnos, cunhas jubilacións masivas de profesorado, coa incapacidade de repoñer ninguna destas plazas, cunha perspectiva de crecemento prácticamente nulo de financiamento, cunha perda de alumnos debido á baixa demográfica e a, difícil, a dificultad para o acceso ao ensino universitario que están tendo as familias debido á crise, e iso, evidentemente, pode levar a un letargo na nosa investigación e na nosa calidade da docencia e iso, en términos de, de educación superior e de investigación, equivale a unha desaparición pola perda de visibilidade. Unha das reclamacións ten que ver con profesorados, a perda de profesorado que acontece na Universidade de Compostela coincidindo ca chegada da crise, que vai parella a unha baixada do profesorado. Eh, as administracións que están encargadas de eh, inxectar cartos, digamos, ás universidades, poden decir, se si teñen menos, menos alumnos, necesitarán menos profesores. Sí, eso pode ser un siloxismo fácil de facer, pero non sempre fácil de aplicar. Eu podo ter 2.200 profesores, pero podo ter áreas que non teño suficientes porque eu non podo enviar a un matemático a, a operar en medicina ou a enseñar en medicina. Por lo tanto, esa é a circunstancia que temos, Hai, temos dificultades para cubrir a calidade da docencia e para cubrir a docencia con un mínimo de calidade en moitas áreas porque son áreas eh, avellentadas donde as subilacións son masivas e donde hai moita demanda de alumnos normalmente coincide efectivamente eh, a demanda co, a mayor, as áreas de maior demanda coas áreas eh, de menor profesorado ou de profesorado máis avellentado A Universidade Interiorizou eh, que eh, o financiamento das mesmas mudou co paso dos anos? están traballando eh, dun xeito distinto eh, por concretar un pouco máis a pregunta están buscando financiación eh, alternativa a eh, pública? É evidente, é evidente non reclamamos un financiamento público axeitado o que a sociedade debe ter das universidades públicas como son as nosas pero estou de acordo tamén nese sentido co presidente eh, da Xunta, no sentido de que nós temos que buscar financiamento noutros, eh, doutras maneiras, e así o estamos facendo. A nosa universidade ten captado en fondos europeos e en fondos de investigación, en contratos con tecido empresarial e en proxectos de todo tipo, no ano 2014, máis de 50 millóns de euros. Por lo tanto, sí o estamos a facer, e en ese sentido, creo que o esforzo se nos debe demandar, eh, e así o estamos tratando de, de cumplir, e creo que con ese mandato. Pero a docencia non é fácil de financiar desa maneira e por eso creemos que o financiamento público é imprescindible se queremos manter un nivel de calidad axeitado. Bueno, a última teima, por decirlo de algún xeito dos rectores, visibilizouse onte con esa oposición a ese plan do goberno aprobado o pasado Berres en función do cal eh, se pretendía eh, instaurar un sistema de graos que os deixaba reducidos a tres anos máis eh, dous de másteres. Por que? que problema ten este sistema que pretendía implantar o goberno do Partido Popular? Bueno, o debate sobre 3 máis 2 ou 4 mes xa máis un non é bello, é un sistema, é un debate que se ten tido fai de anos e naquel momento se optou por, por o 4 máis 1. Optouse de xeito equivocado porque esta é unha das cosas que está dicindo hoxe, que na, naquel momento España xa tiña que ter tomado unha decisión e que nestos momentos ten outros problemas que o mellor entón non tiña. Na miña opinión personal creo que sí, que houbera sido mellor, mas de todas formas existían argumentos que fixeron que esa opción fora tamén, eh, fora tamén correcta, no sentido de eh, pasar de cinco, un título de cinco anos en licenciaturas a, cat, a tres anos parecía un pouco exagerado, non se tiña nada claro, como non se ten agora cal é o valor legal e o valor de mercado que vai a ter un título de tres anos, e iso eran as, as cuestións fundamentais que, que motivaron que se optara por un, por un grau de 4. Certamente, iso implica que que son eh, grados de 4 anos, teñen un custe maior e aí nos facían as contas sí. perfectamente. E, e, polo tanto, poder haber tamén algún argumento económico que justifica que, neste momento, en que hai unha reforma en marcha que non ten concluído, se saca, uh, se saca este decreto en contra da opinión dos rectores, eh, sin informe do Consejo de Universidades eh, e, en contra mesmo, con un dictamen en contra do Consejo de Estado. Polo tanto, un, un decreto que chega nun momento eh, moi cativo, nun período multielectoral, con eleccións eh propostas en varias comunidades autónomas eh tamén a nivel nacional e que poden facer que a aplicación do decreto sexa complicada. É por iso que entendemos que mesmo que o debate non se rexeita por parte dos reitores, si se entende que chega nun momento complicado e desregula completamente o sistema e por lo tanto a, a conferencia de reitores que fai a introducir un pouco de sentido común, que é o que o ministerio debe haber posto e tratar de que eh, a aplicación do decreto, que por outra parte non é de obrigado cumplimento en ningún, nin para tres, nin para catro, sino que deixa flexibilidade, sí. pois, bueno, intentar que esa aplicación sexa debatida, sexa consensuada, intentando non sair a carreira precipitadamente para ver quen chega primeiro e facer outra implementación non axeitado o momento e que nos arrepintamos inmediatamente. Eh, por que escoitamos a argumentación oficial, pero vostede, sinceramente, por que cree que tiña tanta presa o goberno por implementar este cambio. Eh, sinceramente os argumentos que máis eh, que máis convencen son os argumentos económicos, entendendo que se quere ah, abaratar o custo, o sea, as universidades recibirían menos financiamento porque teñen un curso menos e as familias polo contrario van a pagar máis porque os se non se flexibilizan os prezos, un máster é aproximadamente o doble de caro que un grau, entonces si se, se sustituye un curso de grau por un curso de máster, se está encarecendo o que as familias deben estudar, sobre todo porque o título de tres anos vai a estar devaluado e vai a ser moito máis necesario estudiar un máster de dous anos que o que é xa agora. Rector, camao no corazón, a Universidade Española hoxe, e, singularmente a Universidade de Compostela, é peor hoxe que hai dez anos? A Universidade? No, non, non é peor. Eu creo que ten mudado moitas cousas, é dicir, o debate sobre a reforma a Bolonia, que podría ser moi longo, eu creo que troixo unha autocrítica e unha reflexión sobre a metodoloxía de ensino que eu creo que é positiva. Outras cousas é que troixera tamén unha excesiva burocratización, que eu creo que hai que corregir, pero eu creo que o debate o feito de que os estudantes teñan que facer un traballo de fin de grau, que os estudantes teñan unhas prácticas externas, que haxa un seguimento máis oportuno da, da actividade dos estudantes, bueno, creo que iso é moi positivo e eu creo que era necesario introducilo fai, fai 10, 12 anos cando se fixo. Bueno, entre moitos moito escoitar aos compañeros de mesa que coñecen moito mellor que a mí como funcionan as universidades, empezando por eh, David, preguntaba yo rector por que cree eh, creía él que o goberno tiña tanta presa por eh, implementar este eh, sistema de graos e de másteres, eh, traslado a pregunta tamén a, ao estudante. Eh, a ver, bueno, eu coincido eh, en bastante medida en que é polos temas económicos. É dicir, é un sistema eh, que xunto cal once pretende privatizar o ensino. É dicir, facendo, como ben decía o señor Reitor, que os estudantes, é dicir, as familias en sí, teñen que pagar máis por estudar non? A mí me gustaría tamén introducir un, un, pequeno detalle, un pequeno detalle, a parte do que xa dixo o señor rector, e eh, os comentarios que xa estaba facendo Monserra Gomendio, para que non a coñeza o número 2 do señor Bert, eh, sobre introducir o tema dos créditos bancarios. É dicir, que xa un tema que se comece a crédito bancario para estudar. É dicir, xa non... Claro, isto... Que supón isto? Para que nos entendamos, moi coñecido nas películas americanas. Que todos os rapaces están pagando decir, os créditos. Rapaces, familias, que, que teñen cativos, cinco, seis, sete, oito anos que xa lle dín, dicir, cos cartos que xa poden dar os domingos ou que día tal, non, isto xa vai para a universidade, E dicir, xa un pouco co fin de non, eh, de non ter que meterse nun crédito. Ben, que, consigue, que consegue o goberno central, o goberno do PP, con esta medida? Eh, consegue eh, hipotecar os estudantes. Te hipotecas, te dicir, nun futuro, probablemente, eh, ti chegues aos esos 18 anos, 19 anos, se te así un normal, 20, chegues eh, a eh, a universidade. Ben, te, que queres entrar na universidade ben, tibes ti na situación de ou voto un, dous ou tres anos para forrar cartos para os meus estudos uh -huh. ou ben pido un crédito Deixame un momento, David, porque temos a Marina Cabegato preparada, porque precisamente queríamos eh, esbozar eh, cales son os diferentes modelos eh, de financiamento das universidades. Efectivamente, temos moi interiorizado, porque estamos moi invadidos pola eh, cultura norteamericana, como funciona, en teoría, a universidade en Estados Unidos, pero queríamos establecer máis modelos, porque hai modelos eh, públicos puros, eh, privados puros e mixtos. Así que, Marina, vamos facer un pequeno repaso polo planeta. Polo planeta universitario, adiante. Vamos, Ana, a empezar aquí por esto. ...más bien por Galicia, quisimos saber cómo está financiada la universidad aquí en nuestra comunidad. Ya lo veis, la Junta aporta el 75% del total del presupuesto de la universidad. Así que le toca a la propia universidad aportar lo siguiente, ingresos propios, un 25%. Y vosotros preguntáis, ¿y cómo consigue la universidad sus ingresos? Pues tiene varias formas de conseguirlo. La primera forma son las matrículas, lo que pagan los estudiantes para acceder a la universidad. Pero hay hay más formas, por ejemplo, todas estas contratos de investigación para empresas privadas existe, por ejemplo, controles de calidad de producto o un ejemplo más, aunque hay muchísimos, por ejemplo, ofertas de cursos de formación continuada para el reciclaje de algunos empleados son, por lo tanto, contratos que la universidad puede llegar a hacer con empresas privadas vamos con dos, pero hay una tercera forma de la universidad para conseguir ingresos propios que son las subvenciones europeas o estatales eso normalmente son los fondos de investigación. Esto, como decíamos, es el modelo de financiación de las universidades. Aquí en Galicia varía un poco según de qué universidad estamos hablando. Esto en Galicia, pero si cambiamos y nos vamos a otros países, encontramos otros modelos de financiación. Nos vamos a ir hasta Dinamarca porque allí las universidades son 100% públicas. ¿Eso qué significa? Pues que los estudiantes no tienen que pagar nada para acceder a la universidad, pero hay más, porque en Dinamarca. Ha... Además de las matrículas, el Estado aporta también una ayuda pública a todos los estudiantes. Esa ayuda varía entre los 300 y los 800 euros. Eso significa que cada estudiante en Dinamarca le cuesta al Estado 17.000 euros al año por cada estudiante universitario. Ejemplo de universidad 100% pública y nos vamos al otro extremo, ya lo hablábamos en la mesa, es Estados Unidos. Aquí el Estado, la financiación pública de la universidad es solo de un 35%. Eso significa que la gran aportación a la universidad, que lo hacen los alumnos con esos famosos créditos universitarios, aportan un 50% del presupuesto total de la universidad universidad y las empresas se encargan de aportar todo lo demás. Eso, esto es el ejemplo de Estados Unidos, muy conocido todos nosotros. Lo comentábamos, las famosas películas, los famosos créditos universitarios. Pero si damos la vuelta aquí en Europa, también encontramos muchos ejemplos. Vamos a empezar por las universidades que son 100% públicas. Existen en los países nórdicos, pero también, por ejemplo, en Grecia, donde, pese a los ajustes, la universidad sigue siendo 100% pública. El siguiente paso, el siguiente escalón, lo tienen estas otras universidades. Ahí pagar. La matrícula los estudiantes solo pagan menos del 50%. Normalmente entre 100 y 300 euros anuales es cuánto tienen que pagar los estudiantes de países como Austria o Hungría para ir a la universidad. El siguiente escalón es el en que nos encontramos nosotros España y también por ejemplo Francia o, Ale o Inglaterra, perdón, no Francia o Italia. Francia e Italia también se encuentran en la misma situación que nosotros y eso significa que nosotros pagamos más del 50% del coste total de la matrícula de la universidad. Pero si pensáis que solo en Estados Unidos se paga el 100% de la matrícula, eso no es cierto porque encontramos aquí en este mapa más ejemplos porque tanto en Inglaterra como en Islandia, Fernanda, también se paga el total de la matrícula universitaria. Bueno, pues un pequeño repaso al panorama de las universidades en el mundo. Eh, os voy a empezar a escuchar enseguida. Quiero empezar por Adina porque. Eh... Tiene un conocimiento muy transversal de cómo funcionan eh, universidades de diferentes países, modelos distintos. En estos momentos estás vinculada a la Universidad de A Coruña y yo no sé qué cosas buenas y qué cosas malas has encontrado aquí, qué cosas no funcionan y qué peculiaridades observas tú en el sistema universitario gallego, que supongo que también las tiene. A ver eh, una de las cosas que me ha sorprendido positivamente cuando he llegado a Galicia ha sido el hecho de que las universidades eh, habían pasado en los años anteriores, no se me explicó después por un proceso de dotación significativa en temas de tecnologías, ¿no? eh, mucha tecnología, muchas capacidades para crear laboratorios eh, y ciertas condiciones que eh, los asemejaban a, a universidades eh, muy competitivas ¿no? como las universidades británicas o las universidades escandinavas, por ejemplo. Eh, esto ha sido una sorpresa porque eh, en parte porque, bueno, en parte era por mi desconocimiento de la situación en Galicia e, y en parte porque eh, en las universidades galegas, muchas de las universidades españolas no entraban en los rankings internacionales, ¿no? Entonces, eh, de los 500, estos famosos, sí. o, entraban eh, a, a puestos muy bajos, ¿no? Entonces, en ese sentido, eh, eso ha sido una sorpresa, ¿no? Que había bastantes facilidades. Eh, eso por un lado. Por el otro lado, eh, sí es verdad que eh, una de las cosas que a mí más me ha preocupado y ahí sí me gustaría oír también la opinión de, de, del, del señor rector, ¿no? Porque yo creo que es, los rectores tienen mucho que decir en esto. El hecho de que eh, la universidad eh, es demasiado endogámica. ¿no? Tiene un problema serio de endogamia, tiene desde mi punto de vista un problema serio de corrupción blanca en el acceso a los, al, al profesorado, no en la selección de personal y es una cuestión que creo que todavía no se ha corregido aquí significativamente. no eh, Es lo que yo observo. ¿no? Eh, por otro lado, también he observado que en... en... O sea, para los, las sospechas o los comentarios que está habiendo últimamente en relación con los currículos o con la forma de actuar, por poner un ejemplo que estamos comentando todos estos días, eh, de rejón y de monedero, eh, dos personas vinculadas a la universidad, ¿tú crees que es un reflejo de cómo funciona la universidad? Bueno, no sé si esos dos casos son un ejemplo, pero sí eh, hay muchísimos mecanismos eh, muy sutiles ¿no? en la cual el control y el acceso a ciertos puestos de profesorado eh, se, se hace de formas que no aseguran una plena competitividad ¿no? y una plena apertura y una plena transparencia en ese tipo de, de procedimientos, a pesar de que por otro lado es uno de los sistemas más regulados que yo he visto en tema de criterios. ¿no? A veces hay una sobreregulación y eh, a pesar de la sobreregulación tenemos a un problema de endogamia muy, muy serio ¿no? y, y por ejemplo eh, comparado con, con sistemas que, eh, escandinavos como Suecia por ejemplo donde el acceso al profesorado muchas veces no, no tiene tantos criterios ¿no? no hay esos baremos y esos, eh, es, esas aplicaciones de 400 páginas que existen aquí para presentar un currículum ¿no? sino que el currículum me contaba una compañera mía que es profesora en la Universidad de Umea en Suecia contaba que ella lo único que tuvo que hacer es presentar su currículum con una lista de publicaciones y luego el sello y, esa, a a vos, y en que base a esto a vos, eh, fue elegida <laughs> en un, en un concurso, ¿no?, para, para, para Bueno, eh, pues concretando, profesor. para que... Para y, y finalmente, para todos. hablar un poco del, del problema de, eh, de Bolonia, ¿no? Eh, ahí, y yo creo que las, las universidades eh, de todo el mundo, de toda, Euro, de toda Europa, perdón, y las universidades galegas también, tienen que tener una postura eh, europea en ese sentido, ¿no? Eh, eh, hay, que, hay que tratar el tema de la financiación pública, desde luego, porque la financiación sí ha bajado mucho. Yo te estaba diciendo sí. que al principio notaba que había este tipo de, de dotación de las universidades que está, y era muy... Eh, tenía un, un 50 nivel, menos, un ¿no? nivel muy bueno. Y, y, en en este este momento, y en este momento la financiación, sobre todo, yo lo observo mucho en la investigación, ha bajado muchísimo. ¿no? A nivel nacional ya básicamente casi se ha cargado el sistema de investigación. ¿no? Eh, la investigación que existe y se financia es más, más que nada europea en este momento. Eh, el sistema nacional tiene muy pocos fondos. Y en ese sentido eh, yo creo que es un problema que hay que tratar. ¿no? Tanto como yo siempre he defendido un modelo de financiación pública de las universidades. Creo que es el mejor modelo. Los países escandinavos lo demuestran de sobra. De hecho, tienen un sistema educativo muy bueno eh, y, y ese es el modelo que tiene que defenderse. En el tema de Bolonia, yo creo que el, si, si recordamos la ideología original del sistema de Bolonia era primero unificar esto en toda Europa, que era algo muy importante dado que tenemos un mercado común, y también respondía a un cambio más profundo en, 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 una, en una corriente ¿no? educativa de la sociedad europea. ¿Qué quiero decir con esto? Los tres años de educación universitaria ya no se, no se suponía que tenían que tener un valor legal o que te den una profesión, sino que se suponía que como somos una sociedad cada vez más del conocimiento, cada vez más compleja, necesitamos esa formación básica casi para todo el mundo. ¿no? Y a partir de esa formación básica necesitamos formaciones especializadas en los másteres y en los diferentes posgrados que tenemos que tener. Que corresponde con el hecho de que Europa, en este momento, económicamente y el mercado europeo necesita ese tipo de habilidades más altas. ¿no? Eh, ya no son las habilidades que antes, eh, a lo más mejor, específicas. Eh, se, sí, se, tenía, se podían, se podían mm. conseguir en una carrera universitaria de, de cuatro años. ¿no? Eh, eh, primero, corrupción blanca, que era como eh, denominó Adina eh, a, a lo que pueda estar sucediendo en la universidad. Esa endogamia que sí que es verdad. verdad que para un espectador ajeno como eh, puede ser casi mi caso aunque últimamente menos eh sí que es muy llamativo esa eh, ese mundo aparte que parece haber en el en el entorno universitario y que Adina eleva un paso más hablando como decía de corrupción blanca. ¿Hay corrupción sí, eh, blanca no, en la universidad? Yo yo non penso que haxa corrupción blanca, aunque sí tampoco voy a negar que efectivamente aparentemente hay una cierta endogamia. Porque os mecanismos de selección, e como a mesma profesora decía, son estrictos, hai un sistema de selección super regulado pero o que sí é verdade é que non produce os efectos desexables e de feito, eu creo que os que conhecemos a Universidade de fai uns anos, eu creo que había moito máis intercambio de profesores entre distintas comunidades autónomas do que existe neste momento. É dicir, todos conhecemos profesores que viñeron de Salamanca, de Andalucía, de Madrid, a, a formar as súas cátedras en provincias, e iso xa non se produce. Por lo tanto, efectivamente, o sistema creo que é susceptible de mellorar para producir esos outros beneficios. Pero eu creo que é eu creo que máis que na culpa do sistema, no propio sistema de selección, eu penso que é o propio sistema universitario, a propia idiosincrasia española, ah. que non, que non funciona nese sentido. ver, eh, Roberto, tú como lo ves? Crees que hai esa endogamia, corrupción blanca, eh, esa incapacidad a veces para eh, entender cuáles son os ritmos eh, del entorno en el que están eh, trabajando e al que se deben, de alguna manera? Vamos a ver, yo creo que en la universidad hoy hay, eh, hemos tocado muchos problemas, la verdad es que a mí hay muchas cosas que me preocupan mucho, otras que me preocupan menos. Eh, hay una, ¿cómo decirlo?, un decalaje, es decir, hay una diferencia muy grande entre lo que eh, supuestamente eh, está en los papeles y cómo funcionan las cosas de verdad. ¿no? Eh, yo pongo siempre un ejemplo, ¿no? que es el ejemplo de la creación de los departamentos en las universidades españolas, ¿no? que es un buen ejemplo, creo, las universidades españolas tenían una tradición que era la tradición de las facultades. ¿no? Esta era nuestra tradición. Había facultades. En España había facultades, como ocurre en otros países europeos, donde había facultades. La primera vez que yo fui a Estados Unidos y que estuve en una universidad americana, en Georgetown, en Washington, pregunté, y entonces esto, allí lo que había era un intercultural center donde estaban los departamentos y luego había hablarios, porque no hay facultades. La Escuela de Derecho tenía una facultad específica, ¿no? pero no hay facultades. Eso se trasladó aquí a España sobre el papel y se montó un inmenso follón absolutamente para nada es decir hoy en día todo sigue pasando por las facultades y en la mayor parte de las universidades con muy pocas excepciones en donde hay departamentos eh, diríamos muy grandes y que pueden por tanto tener una cierta unidad los departamentos son estructuras burocráticas que no sirven absolutamente para nada absolutamente para nada son puras estructuras burocráticas que no tienen nada que ver con la realidad es decir que se reúnen eh, hay muchas veces que hay que eh, llamar a la gente, porque si no, no hay quórum para reunirlos. ¿no? Bien, ese es un cambio que se hizo, como eh, el cambio de reducir eh, el sistema de cinco años a cuatro más uno a tres más dos. Yo creo que es un disparate absoluto y total. Eh, ¿Cuál de ellos? El, el, los, el, dos últimos. los dos o sea, últimos. El vigente, el que se pretende. El, el vigente, esto, eh, eh, hay que empezar a decirlo: o sea, los chavales no hacen el máster, porque no estamos en condiciones de ofrecer buenos másteres. hoy los másteres buenos los ofrece el sector privado ¿Eh? estos son los buenos másteres que se ofrecen hoy en el ámbito, por ejemplo, de las esto, de ciencias sociales en el ámbito de la economía, en el ámbito del derecho los buenos másteres son los másteres del sector privado que cuestan 30, 35 mil 40 mil euros esto, y estos son los buenos másteres ¿eh? los que tienen un grado de empleabilidad del 70, del 80% y nosotros no estamos en condiciones de ofrecer buenos másteres el sistema del 3 más 2 los italianos llaman el 3 2 due y lo decían medio en broma Es un sistema que ha sido un fracaso absoluto en algunos países. Eh, eh, trasladar este sistema a España eh, tiene muchos problemas. El primero de los problemas, es decir, que, eh, digamos que son tantas las cosas que quisiera decir, el primero de los problemas es que nadie va a contratar a un licenciado de tres años, habiendo másteres de cinco. Nadie va a contratar a un graduado de tres años. Es decir, este problema se lo encontraron en Italia. De hecho, lo tenemos en España con algunas titulaciones en las que se podía salir con tres años o con cinco, y las personas que salían con tres años acababan todas subempleadas. Esto es absolutamente evidente. El sistema de tres más dos o de cuatro más uno es un sistema que eh, se traduce básicamente en que eh, los eh, graduados eh, o no hacen los másteres o van a los másteres eh, eh, que ofrecen las instituciones privadas. A altos precios. Eh, Adina apuntaba que la, la vocación eh, de Bolonia, de la famosa de tu querida Bolonia, de tu sí, querido Plan Bolonia, era eh, crear un espacio europeo universitario. Esa era la vocación inicial. El Plan Bolonia era un plan de creación de un espacio eh, europeo claro, de educación superior. Que ¿Tú crees que ha fracasado no esa vocación? No es que haya fracasado, es que nunca hemos tenido más diversidad que ahora. Es decir, el objetivo que era esto, el conseguir la unidad. Se ha traducido en que hoy claro. un chaval español no puede cambiarse de facultad para hacer unas asignaturas Claro, en pero lo facultad. que se está diciendo en estas horas por parte del Ejecutivo del Partido Popular es que la singularidad la aporta España, que en el resto de Europa sí ha funcionado esta unificación eh, de, la, de la programación de la forma de organizar las no, universidades no, y que el problema en estos momentos, no. por diferente, lo tiene España. Yo no sé si esto Nosotros es así. Nosotros tenemos una diferencia: que tenemos un sistema de 4 más 1, cuando sí. en Europa hay muchos países que de tienen. De 3 más +2, 2 o optativos, Y, y ¿sí? donde hay mucha gente. Yo el país que más conozco, porque voy con mucha frecuencia, es Italia, donde los mis colegas están todos que, suma, que fuman en pipa con el 3 más 2, cuando se estableció el 3 más 2, porque es un sistema que no funciona, que va mal, que funciona mal. Eh, te repito la pregunta que les hacía al rector y a, y a nuestro compañero estudiante, si tú crees que la universidad eh, es peor hoy que hace 10 años. Vamos a ver... Eh, no, Claro, es una pregunta sí, complicada de responder. Yo sí, hablo del por, talento sí, que, por, que fluye por claro, las venas sí, de la universidad. Por, eh, calidad de la universidad, entendemos. La calidad de producción científica de la universidad es mucho mejor que hace 10 años. La universidad produce mucho más que hace 10 años. La universidad actual es la mejor universidad que hemos tenido nunca. Tenemos equipos investigadores sí. de punta. Eh, en todos los ámbitos se publica esto, se traduce. Es decir, nunca hemos tenido. Pero una... los estudiantes son más maltratados que nunca. Claro, no, bueno, los estudiantes con este sistema están absolutamente maltratados hasta extremos, eh, incom... eh, vamos hasta extremos de delirio. Es decir, yo me he cansado de decirlo sí. y no me voy a callar y lo voy a seguir diciendo porque estoy. harto de que se maltratan os chavales con este sistema. É es un sistema de delirio, absolutamente delirante. delirante. Tenemos, tenemos, que non é así tenemos, en todos os sitios onde funciona eh, Bolonia, eh, por certo. protagonistas que, que avalan de alguna manera esta tesis, vamos a ir por partes. Eh, Ti estás de acordo con que os estudantes sodes maltratados por universidade en comparación con outros modelos? Si, sí, eu penso que en moitos ámbitos si sí que estamos maltratados. Es decir, a ver, comenzando así un pouco por orde... Eh, A ver, eu entendo que na maioría dos casos a xente que entra nunha universidade, é dicir, que está nunha universidade por gusto, non, é dicir, a vas ali, non vas salir a pasar o rato, ou non vas a maioria das veces a pasar o rato. Entón, ti a ali, dicir, entón, eu entendo que se un día non podo ir, ou dos dos días non podo ir, é dicir, eu non entendo que eh, a partir de un determinado punto a miña avaliación cambie. É dicir, porque eu teño autonomía, é dicir, independentemente de que podo traballar ou non podo traballar, non? Xer, ben, eu decido traballar, porque en moitos dos casos, eh, casuísticas persoais que eu coñezo, é xente que ten que traballar. Sí, é xente penal, que ten... E se penaliza, se, se persigue moito no asistencia. Efectivamente, digamos. é dicir, entón, eu teño que pagarme os meus estudos. Sí. É dicir, que xa, xer, independentemente do, do, nivel económico que teña a miña familia, teño que pagarme os meus estudos. Ben, dase a extrañísima casualidade de, de que atopo un traballo. Que eu, personalmente, na Coruña, mmm, custa bastante. Entón, a un traballo, ben, e dime, bueno, pues, vas ter un horario, eh, medianamente flexible, e, de nove... É incompatible as dúas cosas, non? veces incompatible, mm. porque eu entro as nove a traballar, e saio as dúas, eh, a día de hoxe perdería, pois, toda a clase, toda non, 80% das minhas clases. Pero non te podes cambiar de grupo ao grupo da tarde, non tendes grupo de tarde? Temos un grupo de tarde, é pero eh, as clases expositivas, por exemplo, serían, son todas pola mañá. Mm. Hai un, un único grupo que despois se vai subdividindo en función da cantidad de alumnos. Eh, rector, eh, Roberto, bueno, la bueno, teabona no, denuncia... O profesor Blanco sí, dixo moitas claro, cosas que sí, serían moi sí. longo e eh, daría para, sí. para moitos debates, pero en calquera caso sí que eh, me gustaría decir alguna cosa. Sí. Eu creo que tamén nos másteres públicos hai másteres con, con, con 100% de pregabilidade e sí. másteres públicos que funcionan sí. perfectamente e non son privados. E se si hai másteres públicos, pu... que porcentaje? Portante, é a porcentaxe. Hai moitos másteres públicos que funcionan ben, sí, sí, claro, que funcionan moitos. perfectamente. Sí, sí, e hai sí. que comparar os prezos tamén do que leva unha formación e outra. Sí, sí. En todo caso, e sobre, sobre Bolonia, eu creo que o debate de Bolonia foi enormemente longo e enormemente debatido en toda a Europa e en toda a España e creo que eh, falar de fracaso absoluto me parece exagerado. Creo que o objetivo de Bolonia non era unificar os graus en todos os países e facer en todos os países igual. Era homoxeneizar e que permitira a facilidade de intercambios e poder estudar e encher a mochila dos conhecementos nun país ou noutro. creo que non era unificar. Por iso, que efectivamente o modelo 3-2 ou o modelo 4-1 existen eh, en toda a Europa. É dicir, no Reino Unido existe tamén 4-1. Por lo tanto, eh, en Francia existe 3-1-1. En outros países existen outros modelos. Por lo tanto, o que se trataba era de poder ter un sistema de medida europea que permitira o intercambio e permitir a eso. Por outra parte, e eh, aí a metodoloxía de ensino eh, era precisamente o crédito europeo e era a avaliación e de aí a facer que os estudantes non estuveran nas carreiras o doble do que do que tiñan estipulado oficialmente e eu creo que eso se ten corrigido dunha maneira eh, fenomenal. Eu creo entendo que aí temos un gran éxito, dicir os estudantes teñen estipulado unha carreira de 4 anos e a duración media se ten aquilatado a esa duración oficial. Creo que eso antes non acontecía. e eh, iso era debido ás metodoloxías disparatadas que había en aquel momento, por moito... O sea, que, que se... Según sí. o señor rector, cambiou a metodoloxía do ensino con en Bolonia. Eu, eu penso que en moitas titulacións, sí. En moitas. Sí. Non estás de acordo tú? Non, non, non no teño esa percepción en absoluto, vamos, en absoluto. En moitas sí. titulacións, si sí. o, o rector que ten unha visión máis amplia, isto ten capacidade para facer esa afirmación. Eu, desde logo, no que eu coñezo, non só no que eu coñezo personalmente, senón no que eu coñezo por... Entón, basicamente, según a tua teoría, o que está acontecendo é que é o mesmo sistema dos cinco anos, concentrado en catro... Eh, eh, que... Básicamente, o sistema é un sistema de cinco anos concentrado en catro, eh, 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 con clases prácticas que na maior parte dos casos non son clases prácticas porque tendrían que ser eh, clases interactivas con grupos de 10 ou 15 alumnos e son con grupos de 50 ou 60 alumnos Claro, hay facultades donde hay 20 alumnos desde hace mucho tiempo, claro. Es decir, que la facultad donde viene el señor rector, que es la facultad de matemáticas, claro, es completamente distinto, porque tienen cursos de 120 alumnos, pero nosotros hemos tenido cursos de 1.000 alumnos, ¿no? Entonces eh, las situaciones son diferentes. ¿no? Pero yo creo que, eh, efectivamente, eh, en una buena parte de los casos lo que se ha producido es que se ha comprimido los cinco años en cuatro años, eh, con un eh, esto. Eh, con una obsesión por la enseñanza memorística, una obsesión por la, el control a través de examen, eh, con una falta de flexibilidad, por ejemplo, en los calendarios, eh, con un sistema de, de semestres que son cuatrimestres que en realidad son trimestres. Este cuatrimestre nuestro que empieza ahora dura dos meses y medio. Este cuatrimestre que es un supuesto cuatrimestre, un supuesto semestre, dura dos meses y medio. Las clases empiezan en la última semana de enero y acaban en esto eh, la primera semana o la segunda semana de mayo en medio hay que meter las vacaciones de semanas antes las vacaciones de carnaval Es decir que es un, es un es, no es prácticamente ni siquiera llega a ser un trimestre no Gonzalo me falta su punto de vista que también conoce muy bien cómo funciona la universidad no solo esta sino otras pero también me interesa Ignacio eh, bueno, ¿qué percepción tienes tú de lo que está pasando en la universidad? Y se está respondiendo la universidad a las demandas que tiene la sociedad española, que al final es un poco de lo que se trata. Eh, vamos a ver, yo, yo estoy muy de acuerdo en lo que acaba de decir Roberto, ¿no? Porque yo tengo un hijo precisamente en la Facultad de Matemáticas, en cuarto de carrera, y él me dice, me comenta muchas veces que no puedo entender cómo es posible que en cuatro años se pueda condensar cinco años, en un cuatrimestre de una asignatura de un año. Se pueda condensar en la formación eh, de un año en, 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 un, en un cuatrimestre. ¿no? no acaba de entenderlo él muy bien todo. Y eso esto, que ¿no? está haciendo matemáticas. Y eso que está haciendo matemáticas. No lo acaba de entender muy bien. Pero de cualquier manera, eh, a mí este tema del 3x2 y del 4x1 me lleva mucho más allá. ¿no? Me lleva un poco más a lo que es la proyección de la persona, ¿no? a la función profesionalizadora de los estudiantes que se está consiguiendo con este sistema no cuando realmente con este sistema lo que se está haciendo es perdiendo la dimensión universal que tiene que tener la enseñanza desde mi punto de vista porque lo que estamos haciendo es son personas para el, para, para el, para el mercado laboral mercado laboral que evidentemente no existe. ¿no? ¿Qué sucede? Sucede que eh, la sensación que yo tengo es que el Estado se está retirando del mundo de la enseñanza y de la investigación básica, y que por lo tanto lo que se está haciendo es secundarizando la universidad, evidentemente. ¿no? Y luego, por otra parte, el tema de eh, las universidades privadas. Eh, en el año 2012, en Le Monde, hubo un eh, periodista que publicó un artículo muy interesante sobre el tema de los estudiantes clientes. Que precisamente se estaba dando en Estados Unidos este fenómeno, ¿no? Es decir, en las universidades privadas, los estudiantes clientes, además de exigir que los profesores tengan un buen currículum y que impartan clase y contenidos como es debido, también exigen que sean humildes. ¿Con ¿Por qué? Porque resulta que el estudiante es el cliente y el cliente paga. Y tiene razón. ¿eh? Entonces, ¿hasta dónde podemos llegar con este tema en la universidad? ¿no? Esto es un tema de lo que me preocupa. Y luego, Adina ha apuntado uno de los problemas de la universidad, pero yo apuntaría dos más. Apuntaría al tema de la autonomía universitaria, que choca frontalmente con las decisiones de los gobiernos de turno, ¿eh? por una parte, y luego, por otra parte, el problema de la enseñanza primaria y secundaria, que se va trasladando sucesivamente con el paso de los años a la universidad. La sensación, que yo tengo, la sensación que yo tengo es de que el gobierno lo que hace son huidas hacia adelante y que no resuelve de una puñetera vez por todas el problema real que tiene la universidad. Cualquier gobierno, cuando inicia su proceso, de, de, de gobernabilidad durante cuatro años tiene dos problemas que todo el mundo los enuncia, todos los gobiernos los enuncian en sus, en sus programas electorales pero que ninguno llega a cumplirlos que uno es la reforma de la función pública y otro es la reforma de la función educativa ¿Eh? y ninguno de los dos problemas son atajados como es debido forma, de forma contundente, sí, sí. rector, contestación brevemente porque tenemos un pequeño lío con tiempo sí, bueno, créame que como estudiante na Facultade de Matemáticas da Antigua Licenciatura e como profesor da Antigua Licenciatura e desta licencia, deste grau uh -huh. e como decano que fixo a transformación podo asegurar que o seu fillo non está estudando unha carreira tan especializada como era a licenciatura porque precisamente por definición en Bolonia a formación de grau ten que ser generalista claro. e así se define a formación especializada é en grau por eso se entende ben uh, tamén e dende ese punto de vista a... Uh, o sistema 3 máis 2, porque iso sí garantiza que, en tres anos non podes facer máis que unha formación xeralista e non máis ter facer a formación especializada que o que a profesora decía que é o que demandan para o mercado de traballo. E podo xa asegurar que é así. Eh, que efectivamente se cometen excesos, sí, e se cometen excesos, sí, pero que a metodoloxía intenta ser modificada tamén, e que se intenta que os estudantes non sexan tan enciclopédicos, sexan máis adaptados ao que requiere o mercado de traballo en Europa, creo que tamén. De todos os xeitos, eh, o mercado de traballo en Europa demanda eh, universitarios españois Quero dicir que o modelo moi mal non debía de estar funcionando, porque aquí non hai traballo, pero fora parece que sí que hai traballo para eses estudiantes que se formaron aquí eh, por outro sistema. Bueno, temos problemas de tempo como casi sempre. Eh, quería que Mar, eh, Marina nos recordara esos grandes hits eh, escritos por Roberto Blanco Valdés en eh, las páginas de La Voz de Galicia, que se ha convertido en unha especie de La Voz de los Estudiantes Eh, bueno, eh, recuérdame una cifra que creo que me decías que le comentabas a Roberto antes de empezar el programa y que tiene que ver con uno de los artículos que Roberto ha escrito en relación con ese maltrato a los estudiantes que eh, él sostiene que se está produciendo en la universidad, un artículo que lleva cuántas visitas, Marina. Por ahí vamos a empezar, Fernanda. El artículo, seguro que os suena, se titula El despropuesto de los exámenes de enero. Fue publicado hace un año y tiene ya, ojo. 166.000 visitas en la página web de la voz de Galicia. En él, Roberto hace eh, un llamamiento a los estudiantes, se une a los estudiantes y habla del despropósito de las fechas de los exámenes actualmente en la universidad. Sostiene que en seis meses se, se concentran todos los exámenes en que en los siguientes seis meses no hay nada. Se celebren inmediatamente después del periodo navideño, que reúne más fiestas que ningún otro en todo el año. Nochebuena, Navidad, Nochevieja, Primero de Año, Víspera de Reyes y Reyes. Y todo ello en medio de las compras, las rebajas, los viajes a ver a la familia y un sinfín de juergas, es decir, de una interminable lista de elementos disuasores del estudio. Hacer los exámenes en enero es la mejor forma de garantizar que la cuesta de ese mes será aún más dura, por tener que cargar, encima de con todo lo demás, con las correspondientes calabazas. Y después de los de enero llegan los finales exámenes que examinan, valga la redundancia, el último semestre que ahora es un cuadrimestre o, como decía Roberto, más bien dos meses y medio. Abierto a finales de enero y cerrado a primeros de mayo. Se ha desarrollado entre febrero y abril con los descuentos pertinentes de Semana Santa y Carnavales, el puente del 1 de mayo y otras fiestas y saraos. Los profesores nos hemos visto obligados a apurar, en consecuencia, en poco más de dos meses, lo que debería explicarse en cuatro cuando menos, con el quebranto consiguiente para quienes, al tiempo que van a clase, deben estudiar a uña de caballo lo que así se les explica, en algunos casos, uno o dos días antes del examen. Inenarrable. Los exámenes finales son en mayo porque el que suspende en enero lo puede recuperar en junio y el que suspende en mayo tiene julio para hacer la recuperación. Un baile de cifras que, según Roberto Blanco Valdés, es toda una crueldad impropia de la universidad. Obligar a chavales de entre 18 y 22 años a repasar una asignatura a la tarde del día cuya mañana se han examinado de otra no es solo una crueldad, es algo pedagógicamente demencial que suele provocar, al mismo tiempo, fracaso académico y sufrimiento personal. Un artículo, este último, por cierto, Fernanda, que tuvo 40.000 visitas y fue publicado solo hace unos días. Bueno, pues, en fin, Roberto, estás tocando alguna tecla. Debe ser, debe ser estás el tocando mismo. alguna tecla. No, no, no. Eh, no, no, no. A ver, os pido, Seguro por favor, sí. casi intervenciones de segundos porque me están matando en realización. Eh, algo que decir. Uh, bueno, parece que bueno. Roberto está poniendo encima de la mesa algo que hay gente que está compartiendo. No sé si... Yo lo hice tan para hablar mal de ti, pero... vamos. Sí, puede ser, parece claro. que eh, hay un, un, una cierta que co calendario dos exames. Eh, supoño, supoño que que o que eu vou a decir pois xa o ten escoitado o profesor Blanco, é dicir, o cambio das datas de exámenes ten que ver coa converxencia precisamente cunha Europa Ay, caray, e o facilitar pero... claro. o facilitar os intercambios, é dicir, e é verdade o que o profesor Blanco dice aquí coinciden moitas moitas festas, moitas celebracións e, e evidentemente pois eh, provoca un trastorno, mm. pero é eh, en pro de esa causa, eu mm. creo que non hai e evidentemente Se puede flexibilizar mínimamente, pero si queremos conversar, tenemos que ir por ahí. Uh -huh. Eso, pero evidentemente. En Italia no es así. En Italia los eh, alumnos tienen una. un abanico de fechas para examinarse e sí. escogen as fechas. Bueno, eso, eh, eu, eh, insisto, eu tamén estuve en, en outras universidades e tamén me examinei en outras universidades e tiña todos os exámenes concentrados na mesma semana e mesmo mañan e tarde. Gonzalo, te pido, no sabes, de que te pido que te lo pido siempre, Bueno, pero... depende como se, se organice. Depende como se organice. Por certo, sempre estudié en Navidade tamén. Eh? Sí, yo pesar, también claro, claro, claro. yo también sí sí claro. no, yo también estudié siempre nada pues eso entonces la, no, la cuestión porque, porque, no es si hay que no estudiar, no hay que estudiar en Navidad la cuestión es si un alumno tiene que tener un examen el día 8 de enero o el día día 9 de enero esa es la cuestión rector no sí, si sí. estudiamos en Navidad vale. si un examen, y si un alumno tiene que tener siete asignaturas por cuatrimestre 14 asignaturas en un año no, y si no, un alumno no, tiene no, que tener No, eso es, esto es lo que hay de lo que hay que hablar y si un alumno tiene que tener cinco exámenes en 7 días, como en el como en el, la escuela primaria. No es y cuando tanto. se le pregunta a los cuestión alumnos, de, de el, la de inmensa mayor parte dicen que no. ¿Cómo que no es el eh, cuestión, cuestión de de, de claro, las de, horas de trabajo que ten. No, tiene, de que trabajo? Las as horas, horas de trabajo están medidas en los planes de estudio para que un alumno trabaje 8 horas al día y 40 horas a la semana como cualquier trabajador. Pero no, no hay ni un solo alumno que pueda hacer frente a eso con 8 horas al día porque hay alumnos que tienen 6 horas de clase al día. Seis horas de clase sí, al día. Sí, puede, sí, puede de tres y media sí. no hay media. Sí. Hay a bastantes alumnos seis horas pero... te de clase te pido al día. por favor es un, un, un minuto. minuto. Seguro que vas a ser un, un genio momento, de la, que... del sincretismo. No, hombre, me toca un tema complicado, que me haga sintetizar un todo lo que Venga, no divaguemos en esto que segundos. A es ver. que son las doce y tenemos que hacer todavía una pausa de publicidad, o sea, que calcula. Bueno, mira, y ver un trabajo estupendo que ha hecho Viviana, venga. Yo tengo la impresión, yo me dedico a la universidad en todas las facetas, es decir como investigador, como profesor, incluso coyunturalmente en un equipo de dirección de un centro, ¿no? Y yo Cuanto más conozco la universidad, a veces más difícil me es ser categórico en todas las afirmaciones, porque creo que la universidad es muy diversa y a veces tendemos también a hacer análisis muy de coyuntura de cómo funciona nuestro centro, nuestra facultad, nuestro departamento, y nos cuesta más allá cruzar una facultad, y ya no te digo si hay que cruzar de ciencias a ingenierías o de ingenierías a matemáticas, entonces la visión tiene que ser mucho más global. Sobre algunas de las cuestiones que se han dicho, sobre la endogamia universitaria, que yo creo que ha sido un mal eh, persistente, yo creo que el sistema de acreditaciones que se ha definido en los últimos años ha supuesto un avance en el cual por lo menos se ha objetivado una serie de requisitos con un exceso de burocratización y con errores exceso... Decide un funcionario ¿eh? ¿Cómo? Que ahora decide un funcionario que suma y resta ¿eh? No no, no. no. sí sí no, ¿Cómo no, que no? O sea, decide un funcionario no, que suma y resta no, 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 decide un funcionario sea, sí. hay un sistema de acreditación en el cual se da una puntuación y hay empresas que se dedican a hacer la documentación no no Roberto luego, tú, no confundamos sí, puede no, verla, ¿es así? está muy sí. bien es decir, lo que está diciendo Roberto la gente si no no nos entiende es que puede haber empresas que lo que hacen es meterle a un profesor el currículum que tiene en un formulario mil páginas, eso, mil, eso, páginas. Eso, mil páginas no, páginas. estos detalles me parece que ilustran vamos a ver antes seleccionaban antes seleccionaban tus colegas y eso generaba casos de indigencia no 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 perdona que te diga Casos de endogamia. Claro. Pero en términos generales el sistema de selección era mucho más racional sí. que el de ahora donde selecciona un funcionario bueno. sumando y restando. yo, yo lo Sumando y restando. Yo tengo una interpretación radicalmente Absolutamente distinta. Absolutamente burocrática. Radicalmente distinta. Bueno. Y en el sistema anterior era... Además? El sistema anterior suponía... Que un tribunal evaluaba en, con el criterio que quisiese los méritos que se presentaban. El tribunal determinaba los méritos que quería. Y si uno publicaba en la revista de la parroquia de Batallanes, pues podía puntuarlo claro. más que si publicaba en, el, eh, bueno, en Science pero, o Nature. Ya, ¿Y esto bueno, ocurrió. Finalmente, la universidad no. siempre depende de los criterios sí, de un sí, pero tribunal. No, no, es, no, explicar el proceso. Porque, no, si es Roberto, eso era la excepción, Roberto, no era la regla. No, Roberto. Y era la excepción, no, no la regla. El sistema, el sistema de reglas daba autonomía absoluta a los tribunales para hacer lo que considerasen. No había regla. El tribunal se definía y un buen tribunal pondría buenos criterios, y yo no digo que no lo hiciese, pero también había margen para que un mal tribunal hiciese lo que Y el quería. sistema de ahora es ha cambiado y tiene un sentido. No digo que funcione bien, porque yo puedo reconocer que hay errores. Yo no estoy tampoco pontificando. Es que por aquí parece pero, que coincidimos con Roberto Pero que lo único que coincide, Yo de deja, porque la gente no sí, sabe de lo que mira. hablamos. Es decir, si llegamos a la conclusión, si da los datos, no informamos. Es decir, el proceso es que ahora, con carácter previo a poder optar a una plaza de determinados, de cada una de las posiciones que hay en la universidad, hay un sistema arreglado en el cual dice tales publicaciones valoradas con tanto impacto a nivel americano, tal, tantos puntos, tantas patentes, tantos puntos, tantos proyectos, tal, y tú puedes hacer un cálculo de cómo y, cómo, y sabes cómo proyectar tu carrera académica. Y después, si la, el sistema de acreditación que yo también soy crítico con él, ¿eh? es decir, en economía yo soy, sí. hay muchos problemas que puede haber, sí. pero hay un baremo en el cual de forma con reglas objetivas dice baremo un funcionario, bueno, es decir, puede haber un funcionario que lo que haga sea sumar lo que académicos han establecido como criterios, que es distinto, no es que el funcionario diga quién tiene o no, puede haber un administrativo que lo que le digan es a ver, si usted publica 10 artículos sí. en Science, usted tiene que tener artículos, eh, te es que no para ser catedrático claro, no, para para en Science hay que pagar dinero. Voy a apuntar. Vamos eh, no, a ver, si breve, breve. Pero breve, breve. Pero en la revista de la uh, uh, hay es no, A ver, favor, En este ver. tema de la acreditación yo sí creo que eh, estoy de acuerdo con Gonzalo de que ha habido un avance. Efectivamente, los criterios desde mi punto de vista en este momento son más objetivos. Ahora, el problema con esto es eh, eh, esto no tiene por qué conllevar tanta burocracia. Ese es el problema que tiene este sistema en este momento. Y además, tiene algunas rigideces que tiene que corregir que no son adecuadas para ciertas distintas... la Pero, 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 Cambia, eh, por favor un de uno, sí. uno. Hay personas que han escrito 30 libros que no sirven sí, para nada sí, y hay personas que han escrito un libro que ha cambiado el, eh, esto de a eso de me refiero, a, no se puede, se puede sumar y restar No se puede sumar y restar ¿Cuántos artículos? A eso me es refiero es... con las rigideces Que hay ciertos ciertas tipos de perfiles Y ciertos tipos de disciplinas por ejemplo, Sobre todo las que se basan mucho en el desarrollo teórico De las cuestiones, ¿no? que no tienen tanto trabajo Que va a artículos empíricos que se publican En diferentes eh, journals, en diferentes revistas científicas Ese tipo de carreras Se tienen que juzgar de otras maneras A ese tipo de rigideces me refiero Ahí hay que introducir bueno, algunas, creo... algunos criterios okay. diferentes este ou algún yo, nivel ver, es que diferente que tenemos no, pues, que conviene. Eso conviene. Eso Pero, acabando, pero, que ya en pero en antes antes el sistema de antes lo que conseguía era una especie de de lobbies muy fuertes daba mucho poder a ciertos catedráticos, ¿no? del del país y ahí esos lobbies a veces actuaban de formas muy sectarias también, o sea, tengo, hay que algo decir... sí, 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 rector sí, para ir rematando esos criterios os fixen os interpares, es decir, que son os propios Eh, profesores y, y, y investigadores de áreas que fuesen los criterios para cada área de bueno, el, el asunto es. Este por lo tanto, es... quiero decir que son evaluados según sus propios criterios de. Sí, el de el de asunto calidad. de la universidad ¿Qué, qué, es qué, qué... oceánico, si me permitís la expresión, sí. así que yo me comprometo a, a repetir eh, una mesa o una mesa similar para seguir hablando de ella, porque de verdad que no quería dejar eh, de compartir con vosotros y con los espectadores, Gonzalo. No me pongas esa carita, por favor. No, mejor, no, sí. <laughs> quería compartir, decía, con los espectadores un trabajo que hoy hemos hecho, que ha hecho nuestra compañera eh, Viviana Villaverde, ha contado con. Dos productores, básicamente, uno lo tenemos aquí, que es Abel, y otro está a mi derecha, que es Roberto Blanco Valdés, porque nuestra intención era juntar a eh, personas que habían pasado por la Facultad de Derecho eh, de Santiago en épocas diversas para que eh, bueno, comentaran, compartieran cómo había sido su experiencia en esa universidad. Y este es el resultado. Se sientan en los pupitres como los estudiantes que un día fueron. En este aula se concentra la historia de la Facultad de Derecho de Santiago en los últimos 50 años. Los universitarios de mi época éramos posiblemente en número relativo el 10% de los actuales. Y sabíamos que eran, y sabíamos que éramos una clase privilegiada por los sacrificios de los padres. Yo fui el expediente número uno de mi promoción. No tuve ninguna beca. Enseguida se convirtió en profesor. Le dio clase a esta mujer, Filomena Casal, una de las primeras abogadas gallegas que consiguió su título en 1970. En nuestra época la distancia que había entre el profesor y el alumno era mucho mayor. Eh, en determinados temas tú no te atrevías a preguntarlos. En otros, yo he vivido, por ejemplo, el que las mujeres teníamos que salir de clase el día que en derecho canónico daban tal materia, o lo que sea, eso ahora no pasa. Eran años de protestas estudiantiles fuera de España, pero no en la Galicia franquista. Teníamos quizá menos conciencia social de la que ahora hay, éramos menos sensibles, a pesar de que en mi época era la época del 68, con toda la connotación que llevó. Porque si bien es verdad que no accedíamos a los medios como ahora se accede, sí oíamos radio Pirinaica y cosas por el estilo. Y entonces ese, esa rebelión de Daniel Conventi en su época sí nos la trasladaba a nosotros. Pero nuestras reivindicaciones yo creo que eran mucho más eh, sencillas que las que ahora se planteaban. Filomena estudió en una universidad aún elitista. La facultad tuvo que anchorar sus puertas en los años 80. Soy de la generación del baby boom. Me cogió una etapa de larguísima estabilidad, coincidiendo con los primeros gobiernos de Felipe González. Y era una etapa realmente plácida en cuanto a reivindicaciones. Era una etapa, además, de modernización del país. Y, pero no era una universidad eh, reivindicativa como lo fue en la época de la transición y como empieza a serlo ahora. Yo estoy en cuarto de carrera. He pasado durante cuatro años aquí y he visto cómo gente, por culpa de los recortes que se han llevado a cabo en becas, ha tenido que dejar la carrera por no poder desplazarse hasta aquí y ha tenido que dejar de estudiar lo que quería. Y eso a mí es una cuestión que personalmente me parece muy grave. La universidad en este mismo momento no tiene el reconocimiento que ha tenido hace años, probablemente, y que debería darse. La pregunta es si tras el Plan Bolonia o el futuro 3 más 2, esta facultad volverá a ser lo que es. Bolonia para mí qué significa como profesor repetir la misma clase cuatro veces en un día. Esto es como si un padre quisiera que su niño creciera rápido para poderlo independizar rápido también y entonces en vez de darle viverones ya la primera semana empezar a darle la con, -con -grano. o sea pues lo mataba, lo mataba y yo creo que a muchos muchachos les está pasando eso. Pasar de 5 a 4 pues supone achicar, supone unos exámenes muy seguidos, muy uh, poco descanso entre ellos. Una cosa que me duele. En la universidad actual a mí es que veo un enorme pesimismo. Quizás porque a pesar de los cambios la universidad sigue siendo lo que ha sido siempre, un espejo de la sociedad, sus triunfos y sus problemas. Bueno, pues este era ese encuentro que realizábamos con cuatro generaciones distintas de estudiantes en la Facultad de Derecho de Compostela. Habrán reconocido a Francisco Puy, por lo menos el apellido. Eh, muchos licenciados en Derecho de Galicia han... Eh, Participado, ha asistido a sus clases y es el padre del actual portavoz del Partido Popular en el eh, Parlamento de Galicia. Bueno, decía que esta es una cuestión oceánica que mm, me consta que le interesa a muchísima gente, así que tenemos la vocación de continuar hablando de la universidad. Tenemos que dejarlo aquí, mm, rector. Muchísimas gracias por acompañarnos, muchísimas gracias también. Vamos a hacer una pausa, la última será porque enseguida escuchamos los titulares de Usía y you Uno know de the Record que hoy le recomiendo que no se pierdan.